Boa tarde a todas e todos. Vamos a dar comezo á sesión plenaria de hoxe. Pregunto, José Enrique Sotelo, supoño que virá agora en un rato, non excusamos a asistencia. Vale, sí, outros nos chegou. Sí, non hai problema. Bueno, pois pasamos ao primeiro punto da orde do día, que é a aprobación da acta da sesión anterior realizada en data 26 de abril. Se non hai nada que obxetar, pasamos directamente á votación. Votos a favor da aprobación da acta? Moi ben. Aprobase por 20 votos a favor. O segundo punto da orde do día, a aprobación da acta da sesión extraordinaria realizada en data 13 de maio. Pasamos igualmente a realizar a votación. Votos a favor? Ben, queda aprobada por 20 votos a favor. Pasamos agora ao terceiro punto da orde do día, que é a modificación da ordenanza fiscal reguladora de impostos sobre o incremento de valor dos terreos de natureza urbana. E a resolución di como sigue. A Comisión Especial de Contas ditamina favorablemente a proposta de alcaldía referente á modificación da ordenanza fiscal reguladora do imposto sobre o incremento de valor dos terreos de natureza urbana, que é como segue. Primeiro, modificar a ordenanza fiscal reguladora do imposto sobre o incremento do valor dos terreos de natureza urbana, dando unha nova redacción aos artigos 3, 4, 7 e 10, segundo establecido no corpo da presente proposta. Segundo, publicar a adopción provisional do presente acordo no Boletín Oficial da Provincia, no tabuleiro de anuncios do Concello e nun dos diarios de maior difusión na provincia, a efectos de sometemento á información pública o expediente por un prazo de 30 días. Así mesmo, estará a disposición dos interesados no portal de transparencia desta entidade. En caso de non formularse alegacións, entenderase definitivamente aprobado o acordo ata entón provisional sen necesidade de acordo plenario. Ben, vou a dar paso aos turnos de palabra. Señora Vitoria. Boa noite, boa tarde, máis ben a todas e todos. Eu simplemente por aclarar que esta modificación é unha modificación que foi ao Estado por unha sentencia do Tribunal Constitucional. Esta modificación xa se está aplicando, simplemente o que traemos aquí o trámite para legalizar un pouco o que se está a facer, o que se require dende oral. Ben, boas tardes a todas e a todos. Botei de menos, reitero aquí, que neste punto non houbera posibilidade dun debate máis denso e con maior contido na comisión informativa, que era na que correspondía falar de todos os asuntos deste tema. Pois, pola circunstancia que fora, pois non foi posible, entonces teremos que entrar no fondo da cuestión en todos os aspectos que representa esta modificación. O que se trae hoxe aquí é unha modificación da ordenanza fiscal reguladora do chamado imposto de plusvalías dos terrenos de natureza urbana en base a unha reforma que se modificou a lei reguladora de facendas locales por 3 sentencias do Tribunal Constitucional, donde consideraban que se estaba abusando por parte deste imposto no senso de que, aínda que non houbera incremento nas operacións de venta dos inmobles, estaba igual gravado por este imposto. O que buscou a lei e o que buscou o Estado é que gravara cando si había unha ganancia, cando había un incremento de patrimonio nas operacións. É dicir, que o sentido da modificación polas sentencias do Tribunal Constitucional é que paga o imposto o que realmente recibe un beneficio no momento da venta do mesmo. O que se nos presenta hoxe neste documento ten unha parte, lóxicamente, moi técnica, pero tamén ten unha parte política. E a parte política é a seguinte. A norma, no seu artigo 107, establece o seguinte,
que o coeficiente a aplicar sobre o valor do terreo no momento do devengo, de que se fai a transmisión, calculado conforme ao disposto nos apartados anteriores, será o que corresponda aos aprobados polo Concello segundo o período de xeración do incremento sen que poidan exceder nos límites seguintes. E o Goberno de Cangas decide de forma libre establecer os tipos máximos. É dicir, cando ten a posibilidade de establecer tipos intermedios. Este acordo xa se truiu aquí no ano 2022 e a persona propoñente retirou no da orden do día coa búsqueda dun consenso. Nestes momentos nos solicitaríamos o mesmo, a retirada e buscar un consenso para establecer uns tipos que non sexan os máximos, porque o que estamos transmitindo ás veciñas e os veciños de Cangas é que o fin deste imposto é recaudar o máximo posible e ir, no fondo, no sentido contrario no que se fixo a modificación desta norma, que era que pagaran realmente os que sufrían un incremento de valor. Por outro lado, a concelleira da área di que se está aplicando estes tipos xa desde fai un anos. Eu diríalle que a norma establece dous tipos de cálculo, según a nova reforma da Lei de Facendas Locais. É un tipo directo que establece o precio de compra menos o precio de venta menos o precio de compra e os coeficientes. En a maioría dos casos se está establecendo o precio de compra co de venta, porque os coeficientes non se aplicaron en prácticamente ningún caso. A maiores, a intervención municipal no seu informe establece que esta modificación sexa, os tipos que sexa, non vai a provocar un desequilibrio económico. E acaba rematando que si se aplican estes tipos, posiblemente haxa un aumento da recadación. Nos volvemos a reiterar, non nos parece lóxico que se lle diga ás veciñas e aos veciños de Cangas que teñen que pagar o máximo posible. Creo que pode haber medidas intermedias e iso é o que buscamos. Nada máis por agora. Segundo turno de palabras. Ben, buenas tardes a todos. A alternativa vai votar no a esta modificación da ordenanza fiscal por un par de motivos. Certamente é unha modificación cos coeficientes máximos do intervalo que permite a lei. Segundo, é unha modificación que tal como se trae redactada, queda outra vez novamente derogada a 1 de xaneiro do ano 2025, é dicir, dentro de 6 meses, e se copiou e pegou parte da lei para utilizar os coeficientes máis altos para cobrar ese imposto e, pola contra, non se fai uso das 3 posibles bonificacións que contempla a lei para os veciños e as veciñas. Para nós é esencial que os impostos hai que aplicalos, pero si existe a posibilidade e a lei a marca, e marca 3 casos claros, coa posibilidade de conciliar a modificación e o porcentaxe desa bonificación en casos particulares, se fagan. Poñemos un exemplo para que todo o mundo entenda. A propia lei permitiría unha exención de ata un 95% de exención nunha vivenda habitual. E esta ordenanza non na inclúe. Cobra o imposto máximo de herdanza sin poder utilizar ni unha solo tipo de bonificación, pois existen 3, moitísimas máis da que eu nomeo, pero é a que máis coñecemos todos, co cal queremos que a ordenanza fiscal, igual que calquera outra ordenanza, igual que se fixo coas mesas, se pode conciliar, se pode acordar, se nos pode pasar un borrador, podemos presentar engádegas, porque a lei é moi ampla, permite moitos tipos de redacción, e este non é o máis axeitado, quedaría derogado en 5 meses. 2, non se aplica ni un sola bonificación a ningún veciño, da igual a renda, da igual a herdanza, da igual que sexa un legado, que sexa unha compra-venta, se aplica exactamente a mesma imposto. E, ademais, se aplica o máximo que permite o famoso Real Decreto que quitou o legislativos. Mentras que a lei o di moi claro, os coeficientes só aplicaránse nos concellos que así o decidan,
xa que son eles os que poden escoller uns coeficientes menores a estes que representa a lei, que son os coeficientes máximos. Entón, o voto da alternativa vai ser que non. Tamén lle parece interesante que se retire da mesa, nos dá exactamente igual que se vote ou non, pero sería bo realmente conciliar e consensuar o texto, porque, reitero, en 5 meses, bueno, o 1 de xaneiro do ano 2025 volve a quedar derogado e a lei marca outro tipo de texto para que eso non suceda cada ano. Boa tarde a todos e a todas. Para o Partido Socialista, evidentemente, porque creo que parece como que non está quedando moi claro, porque todo o rato vos está referindo por parte dos grupos que non gobernan o imposto aos veciños e veciñas. Isto non é un imposto que grave aos veciños e as veciñas, solo grava as persoas que vendan algo que o seu valor aumente moitísimo no momento entre o momento da compra e o momento da venda. Me parece unha falta de respeto, vou insistir, me gusta que... Silencio, por favor. Non se está vendo dende a casa, pero sí dende o público que aquí asiste, o que sucede todo o tempo con esta muller. Vou a continuar co meu argumentario. Resulta que para nós, evidentemente, creemos que se fose un imposto que gravase os veciños e as veciñas, a todos por igual, como sucedeu sendo no seu momento o concelleiro de Facenda, o señor Pío Millán, gobernando o señor Sotelo como alcalde, cando subiron o IBI a todos e a todas nós un 12% pola porta de atrás, pero nós o estamos traendo pola porta de adiante e non grava a todos os veciños. Por certo, non é por nada, vou insistir no feito de que estamos falando de poñer dunha forma xusta, ni siquiera falamos de subir o imposto, sino de modificalo para que sexa xusto, vale? Para que se corresponda ese límite entre cando eu merquei algo e o paso a vender, ese aumento entre cando merquei e o vendín, canto foi o que gañei. Entonces será así eso o que se grava, que quede claro ese tema, porque me parece que están intentando dar a sensación de que pensamos poñer un imposto novo, un imposto revolucionario aquí a todos os veciños e veciñas de Cangas, e iso é rigurosamente falso. Polo de pronto, nada máis. Bueno, eu por non repetir o que acaba de comentar a concelleira, quería, falar un pouco que esta modificación, como dicía, cambia simplemente o método de cálculo a comparación a antes. E realmente o método de cálculo de agora basase no valor catastral, entón supónse que canto maior valor, máis, non, un pouco o que comentaba Iria. Entón, fala vostede iso, que aplicamos o coeficiente máximo, pero tendo en conta que este imposto afecta a persoas que adquiren ou reciben propiedades, entendemos que non afecta a todo o mundo, non a todo Cangas. Ademais, como vostede mencionou o informe de intervención, tanto non modificará cando o orzamento vai a estar máis ou menos igual. Ademais, dende o BNG sempre defendemos a fiscalidade redistributiva que permita a xustiza social e os servizos públicos de calidade, facendo que pague máis que máis ten. Non como a vostedes, como comentaba a concelleira, que no 2013 decidiron subir ese imposto que sí afectaba a todas as veciñas e veciños de Cangas. Por último, quería comentar algo que comentaba a alternativa dos veciños, que sí que nesta redacción sí que aparece, cito textual, debaixo do cadro que aparece, estes coeficientes máximos serán actualizados anualmente mediante a norma con rango legal, podendo levar a cabo dita actualización mediante as leis dos orzamentos xerais do Estado. E por nada máis. Ben, eu entendo que as persoas que pertenecen fai pouco a esta corporación pois non teñen a seguinte información ou se lle traslada a información sesgada. A nos acusannos de subir o IBI, a voceira do Grupo Municipal do Partido Socialista e do BNG, e pasamos dunha recadación de 2.500.000 euros a 2.700.000. E na seguinte legislatura, que non estábamos nós, e si estaban eses dous grupos municipais no goberno, a recadación pasou de 2.700.000 a máis de 6 millóns de euros. Iso é totalmente certo, podeo vir nas liquidacións das contas xerais. Podeo ver. É dicir, nós somos os malos que aumentamos o IBI e só conseguimos que o pobo de Cangas pague 200.000 euros máis. E vostedes, que son tan bons, que lle baixan os impostos, recadan
máis do doble. De 2.700.000 pasan a 6 millóns de euros no ano 2016. A ver como ello explican. A ver como ello explican, realmente. Entonces, creo que deben ser máis prudentes agora de tirar unha pedra se non teñen os datos suficientes. En segundo lugar, a señora voceira do Partido Socialista dice que non son os veciños de Cangas e as canguesas. Dixo os veciños de Cangas e as canguesas que son as persoas que aumentan moitísimo cando venden un inmoble. É cando venden, non cando compren, señora concelleira da área. Cando venden o inmoble, cando se produce. Son veciños e veciñas de Cangas. E máis, entre os impostos locais, o imposto de plusvalías e o imposto de construcións, instalacións e obras son dous impostos potestativos que o Concello ten a capacidade de aplicalos ou non, non son obrigatorios. Este Concello, pois, desde fai anos, decide aplicalo, pero sempre cuns tipos impositivos medios e pasaron distintos gobernos. O que se trae, volvo a decir, é unha modificación técnica porque hai unha modificación estatal e hai unha actuación de vontade política por parte do goberno de recadar o máximo posible que pode dar este imposto, sin ter en conta as necesidades da veciñanza. E non ten que aumentar moitísimo o valor de compra co valor de venta. Con un sol céntimo xa é suficiente para aplicar o imposto. E non se aplica sobre esa diferencia, estes tipos impositivos. Como ben dicía a concelleira da área, se aplica sobre o valor catastral, como se veu aplicando sempre, que a base impoñible do imposto de incremento do valor de terreos de naturaleza urbana sempre foi o valor catastral. Agora establecese un novo criterio, que é a diferencia entre o valor de compra e de venta, pero ten que ser rogado por parte dos afectados, senón establecese a tarifa que estamos traendo hoxe aquí. Para rematar, quero dicir, como ben dixo a señora Portas, hai bonificacións, hai a posibilidade de aplicar bonificacións. E creo que sería xusto ter en conta que cando se transfiren inmobles por mortis causa, por fallecemento, que as persoas que reciben, que encima son sustitutos do contribuinte nese caso, non tiveran que pagar o que tiveran unha bonificación. Pero iso non interesa. Aquí o objetivo é recaudar o máximo posible coa intención de ter os maiores ingresos e gastar e que todos os grupos se leven ben, que cada un gaste o que queira. Nos vamos a votar en contra desta proposta porque non nos parece xusto e como xa o dixemos fai 2 anos, por coherencia, mantemos o mismo criterio. Anuncio que en breve faremos unha proposta non só deste imposto, sino de todos os impostos locais para falar de bonificacións e de deduccións que poden ser aplicadas e que podemos favorecer as veciñas e os veciños de Cangas, cousa que demostran que non lle interesa. Moi ben, solo por deixar clara unha vez máis unha cuestión moi simple, a pesar de que estamos aquí como querendo liar o palangre, basicamente isto xa se está aplicando, vais a seguir aplicando, poden votar en contra. O oral requería que, por favor, acondicionásemos dunha vez a normativa municipal ao que se está aplicando, pero, bueno, non vai haber maior diferencia. Dito isto, pasamos a votar. Votos en contra? Abstencións e votos a favor. Ben, en este caso, a moción non queda aprobada. Pasamos ao punto 4, que é a moción do Grupo Municipal do Partido Popular sobre o plan de tráfico na parroquia do Ío. Urxente. Douche paso. Sí. Bueno, esta moción, desgraciadamente, non é a primeira vez que ven este salón de plenos. No ano 2020, 21, 22 e 23 se veñen dando circunstancias moi desagradables na parroquia do Ío, na parroquia de Aldán, pero sobre todo na do Ío, en canto ao tráfico rodado e as incomodidades que crean as veciñas e os veciños da parroquia. Problemas de atascos, coches aparcados encima das beirarrúas, nas entradas das casas, nas entradas dos vehículos.
os distintos gobernos pois non afrontaron coa suficiente fortaleza este tema e sigue estando encima da mesa. Cal é a nosa sorpresa que este ano pois había persoas no goberno que tiñan coñecemento desta situación, en vez de facer unha planificación con tempo para facer actuación sobre o tema, empezan no mes de abril a facer actuacións. O máis grave que nos pedimos nas mocións anteriores que esas actuacións se fai sin o máis mínimo consenso cos colectivos e cos veciños das áreas afectadas. Para proba un botón, as protestas que están producindo tanto a actuación do Vial do Viñal como as famosas Leira Parkings, que seguro que ten a culpa o PP tamén, me imagino. Nos o que propomos unha vez máis e dunha vez por todas é que instamos ao Goberno de Cangas a que de forma urxente elabore e aplique a maior brevedade un plan de tráfico para que a parroquia do Ío, e acordado sobre todo cos grupos políticos, cos colectivos, as asociacións da parroquia para este verán. Unhas medidas mínimas que atallen os problemas que se veñen encima. Levamos unha soa semana e xa houbo dúas tardes con conflitos en certos puntos. Non quero pensar o que nos espera para o mes de xullo e o mes de agosto. Tampouco desexo que haya veciños e veciñas que me veñan a decir que non están de acordo coa situación e que nadie lle explicou o que se lle iba a facer. Nada máis por agora. Abrimos o primeiro turno de palabra. A min, personalmente, me chama a atención, incluso me deixa así un pouco descolocado o feito de que falemos do plan de tráfico solo do Ío cando é un problema que atañe a Ío, na miña opinión, tamén al Dan, na salida de Menduíña, pero bueno. Como vostedes xa saben, porque supoño que len a prensa, porque de feito fixo mención a algunhas cuestións que saliron en prensa, nos reunimos de forma regular cos veciños de Ío. De feito, diría que é coa parroquia coa que máis nos reunimos, con todas as asociacións. Nesas reunións escoitamos sempre as súas demandas e, de feito, a tal punto que incluso diría que as facemos propias, porque evidentemente o que nos comentan os veciños e as veciñas do Ío o compramos totalmente. Hai un problema de tráfico, hai un problema con moi difícil solución despois de non diría centos, pero moitísimas reunións con eles. É un problema que ten realmente moitísima, moi difícil solución, polo feito de que hoxe unha península só ten unha entrada e unha salida, entonces sempre todo o mundo sae a mesma vez, todo o mundo quere entrar ao Ío na época estival, no verán, me refiro, porque no inverno non existe ningún problema, iso din todos os veciños tamén, que isto só sucede en época do verán. Eles o que si unha vez pasado o verán pasado, que tamén nos reunimos con eles para ver que lles había parecido o verán e as solucións, diferentes solucións adoptadas, nos comentaban que cando nos cruces se coloca a policía local para distribuir o tráfico no momento de saída, me refiro, evidentemente a fluidez do tráfico mellora moitísimo cando a policía local está neses cruces, polo tanto, evidentemente seguiremos mantendo a policía local nos cruces neses momentos. Respecto aos momentos de entrada, nos decían que o ano pasado, non sei se o sabedes, pero cando chegaba un punto no que a policía consideraba que xa non collían máis coches, me refiro, non sei, na praia de Pinténs, por poñer un exemplo, poñíamos unha señal de prohibido circular, excepto residentes, por suposto, no buraco que todos coñecemos ali en Pinténs, así en diferentes praias. Tamén nos comentan que esta medida que resultou efectivamente moi eficiente neses casos. Polo tanto, nos este ano, evidentemente, repetiremos este tipo de fórmulas, porque consideramos que unha vez que a praia xa non hai donde colocar ningún coche, evidentemente, pois xa temos que deixar de permitir que sigan entrando máis porque non collen, basicamente. Tamén deixar claro que fomos chamados a unha reunión coa Diputación nunha ocasión para que varios concellos que están na mesma casuística que nós saber se estábamos interesados en formar parte dun plan para pedir unha subvención con fondos europeos para intentar precisamente conseguir fondos para contabilizar os coches que entran para precisamente poder intentar facer dunha forma máis fluida
a convivencia, porque para nós realmente é prioritarísimo a convivencia entre veciños turistas ou persoas que veñen a pasar o día a Cangas. Creemos que precisamente o fin pasa por non podemos limitar lógicamente a entrada no IO, porque iso é imposible, nada máis a lei non nos permitiría, entón temos que buscar a fórmula na que os veciños e os turistas e os visitantes convivan. Creemos que o problema basicamente reside si limitamos as portas ou si a persoa que ven a visitar as praias do IO aparca na porta do veciño, non o permite salir a traballar, etc. Pero evidentemente nós temos policía para iso e así seguirá. Polo momento nada máis. Boa tarde a todos e a todas. Bueno, desde logo non vou ser eu que negue a situación que sufren os veciños da parroquia do IO, para empezar porque son veciño desa parroquia e levo toda a vida sufrindo. E en concreto ti tamén, ahora non vives ali, pero prácticamente casi toda a vida tamén. Dito isto, o problema é buscar unha solución a algo que ten difícil solución e desde a bancada do Partido Popular tamén son conscientes os concelleiros e concelleiras de que ten difícil solución. Para empezar, por dúas razóns. Unha delas apuntada pola concelleira Iria Malvido, que é a conformación da propia parroquia con dúas saídas e que son auténticos embudos e que supoñen un problema cando todos os que veñen ás praias deciden salir á mesma hora, prácticamente. Esa solución neste caso pasa únicamente por o control do tráfico por parte da policía local, non hai outra. Porque a alternativa que personalmente non me disgustaría, se se pudiera levar adiante, de limitar o acceso de turistas á parroquia, me temo que non podemos facelo. Entón, o único que podemos facer é intentar que sea o máis fluido posible ese tráfico. Nese sentido, decir que levamos a bastante tempo intentando realizar actuacións que traballen precisamente nesa fluidez do tráfico, con algunhas obras que xa viñan, algunha delas do mandato anterior e algunha outra nova deste ano, intentando sempre ter rúas de un único sentido que permitan unha circulación de unha entrada e salida por un sitio diferente, que eviten atascos. Non é tan fácil porque moitos dos camiños da parroquia, e vos o sabedes, non permiten ese tipo de actuacións, pero onde se pode, se está levando adiante. Por outro lado, o que sí que non comparto en absoluto é as afirmacións que se fixeron de que non se fala cos veciños da parroquia deste tema. En concreto, hubo reunións ao final do verán do ano pasado e nesta primavera escoitouse as ideas que iban propoñendo, algunhas se intentaron poñer en marcha, ningunha das medidas que se tomaron, como por exemplo unha da que comentou o concelleiro Pío Millán sobre o Camiño do Viñal, ningunha foi sin que antes houbera por parte dos veciños da zona un acordo sobre ese tema, que despois, evidentemente, outros veciños non compartían, é certo. Volveuse a falar do tema. Sobre ese tema hubo polo menos 3 reunións na parroquia do IO, por exemplo, sobre únicamente sobre un dos camiños, para que vexa se hai ou non hai diálogo cos veciños desa parroquia neste tema. Despois, outra maneira que temos de solucionar isto está claro, non é máis que control policial sobre onde aparcan os coches ou proporcionar espacio de aparcamento. Efectivamente, aí, como ben apuntaba o concelleiro, tamén hai disparidade de opinións entre os propios veciños da parroquia. Algúns están de acordo na proposta do Concello de proporcionar espacio extra de aparcamento gratuito. Por exemplo, os representantes da aldea de Donón estaban de acordo na última reunión que tivemos. E hai outros que se manifestan en contra, é certo. Entonces, hai disparidade de criterios tamén entre os propios veciños. Aquí a cuestión é ir, desde o noso punto de vista, probando determinadas ideas que parecen que poden proporcionar algún tipo de alivio a unha situación moi complicada e que realmente, como dixen, penso que a única maneira de solucionar é limitar o acceso, pero eso non podemos facelo. Entonces,
a posteriori, despois de verán, volveremos a analizar cales funcionaron e cales non. Algúnas das que sí funcionaron ano pasado e que volveremos a repetir, como comentou a compañeira, son a limitación de acceso a determinados viais cando están cheos, que se volverá a repetir. Ou o control de tráfico nesas saídas no cruce de Vilariño e no cruce do Viso. Entón, esos que sabemos que xa funcionan seguirán facéndose e vanse probar novas alternativas, sempre que se poida. Algúnas non van funcionar, de acordo, é posible. E se non funcionan, analizarase por qué e intentaremos buscar melloras para elas. Pero máis creo que é difícil de facelo. Me gustaría, e o sinalo outra vez, me gustaría personalmente poder limitar o acceso. Unha valla colocada ali ao lado da miña casa e outra en Vilariño estaría genial. Non se pode, me temo. Bueno, intentemos sacar da ata, que non conste en ata o que dixo vostede ao final, que cada un o que diga é fora. O que me preocupa é unha palabra que acabou de utilizar agora sobre calificando as actuacións que están facendo. Están probando no mes de maio. Eso é o que criticamos de anos anteriores. A nosa denuncia desde o ano 2020, e podo dicir que unha das propostas que facíamos nesas mocións que presentamos continuamente todos os anos, pois era o control dos cruces de Vilariño e de Limés, de haber unha regularización por parte da Policía Local e solicitarlle colaboración á Dirección Xeral de Tráfico de un horario estable os sábados e domingos de control desas saídas, que era o que botábamos de menos, e, pois mira, felicito que se levara a cabo. Pero, desgraciadamente, están sendo actuacións illadas. Non hai un plan global que, digamos, pois, despois de analizar todo e empezar no mes de xaneiro, pois mire, temos este plan, vamos a falar con todos os grupos, vamos a falar con todos os veciños, porque, falando do Viñal, non dudo que tiveran as reunións que tiveran, pero desgraciadamente hai zonas como a Xaloa, zonas de Baixado Redesteiro, algunhas zonas de Arneles e da Testada que os veciños na gran maioría están protestando. E non sería eu que os incita a ningún tipo de protesta, ni moito menos, pero que non están para nada de acordo con esa medida. O galla me equivoque, debaixo do Dobade vai a ser unha zona moi conflitiva os sábados e os domingos, no vial que colle para Arneles, porque se vai a formar un bo embudo aí. Volvo a dicir, actuacións illadas, non se nos traslada un plan de tal. En canto ao tema dos Leira Parkings, pode haber unha solución moi boa para a aldea de Donón que sea totalmente contraproducente para Vilanova ou para Limés. Entonces, a hora de tomar as medidas, creo que hai que ser máis cautos e máis rigurosos e analizar cada entorno das súas necesidades e as repercusións que pode ter as medidas que se tomen. Eu creo que non se fixo así e os feitos están aí. Decía a señora Malvido de que na prensa estaban transmitindo. Eu suelo ser máis prudente e o que diga a prensa, pois entre comillas, sin despreciar para nada os temas, entre comillas. Lóxicamente, fíome máis e teñome que molestar máis falar cos veciños e coas veciñas e que me digan cales son as súas demandas, as súas preocupacións e o que están e non están de acordo. E o que se lle transmite a moitas veciñas e veciños é que se dan non paus de cego, pero actuacións illadas que ao mellor benefician unha zona están perxudicando a outras. E iso é por falta de planificación e dun plan global. Volvo a reiterar, necesitamos un plan global para a parroquia do Ío polas excepcionalidades que vos mesmos afirmastes. É unha orografía, unha xeografía especial, ten difícil solución, pero hai que analizarlo en profundidade e non estar facendo os experimentos ás portas de verán como está sucedendo agora. Ben, segundo turno de palabra. Ben, bueno, nos podemos coincidir en que é un problema de difícil solución. Aí non o vamos a discutir, non? Senón
levamos todos os que estamos aquí presentes pasando polo goberno de Cangas sin conseguir atopar a solución, co cual decir outra cousa eu al menos non me atrevo. Ben, é difícil solución, pero para poder darlle solución hai que dar pasos e non, que iso é o co que nos atopamos. Ben, fai 2 anos aprobou un plan de mobilidade que máis que importante eran 15.000 euros e había que facer un plan como o que había que facer, pero que non era o fin ese, e vostedes o sabían. O plan de mobilidade que se pretendía aprobar era porque é a chave única e exclusiva que os fondos da Unión Europea nos permiten neste Concello para poder acceder ás subvencións de mobilidade. É así, sin plan de mobilidade aprobado no Concello non accedes a esas subvencións. Independientemente de non ter os apoios para aprobar ese plan que poida gustar máis ou menos a uns ou a outros, reitero, se fixeron diferentes obras no IO que iban encaminhadas xusto con respecto a ese plan de mobilidade. Ben, é que non existe un plan sin que non se metan cartos para facer obras. E o que pense que un plan en papel vai aguantar todo non vai facer desaparecer os coches do IO. É así, esa é a nosa orografía e é o que nos corresponde. Ben, que ocorre despois de facer esas obras? Primeiro, que queda aldea por aldea e que hai que analizar aldea por aldea. Aí doulle toda a razón o concelleiro que acaba de falar en este momento, porque cada aldea ten a súa problemática. E tampouco deixo a Aldán fora, que ás 11 da mañán teñen todo o verán procesión de entrada. Entón tamén habrá que valoralo. Pero sí que ben é certo que tampouco o que non vale é que unha vez feitas as obras non se sinalicen como ten que ser de forma correcta, porque senón a obra non vale para nada. Por encima admite, non sabemos o porqué, parece máis coches e coa liberdade de meter o número de coches que a un lle pareza e tirar o coche, porque non se aparca, se tira. Ben? Entón, sí que existe unhas líneas, o problema está na señalización en este momento. O grupo de goberno, e digo grupo de goberno porque o comentaron os 2 concelleiros que falaron, falan de control da policía, de fluidez do tráfico co control da policía, e todo é policía. Eu non quero ser pesimista, pero como xa o vivín, quero ser realista. E creo que é injusto mentirlle aos veciños. É dicir, temos unha plantilla de 13 policías con 2 oficiais que fan 3 turnos de traballo e cada turno son 2 nun coche. É dicir, temos un coche da policía que se encarga de todo o que poida suceder en esa mañá, en esa xornada de 37 horas, en todo Cangas, con 27.000 habitantes e con todos os turistas que veñen de fora. Correcto, entón, de verdade, non lle carguen toda a responsabilidade ao corpo da policía local, porque non é xusto, porque non van dar e porque non é real que sexan capaces de atender a toda esa situación cando no verán triplicamos a nosa poboación. Ben, pecha o Partido Popular. Entón, está por eso. Ai, sí, perdón, sí. Se toca. Si quieres no hablo, yo lo que digas. Nada, básicamente, si en parte creo que no fondo da cuestión me dá a sensación que si saco un pouco o que se palpa aquí neste debate, creo que podríamos estar todas e todos aquí, todos os concelleiros e todas as concelleras de acordo, me dá a min a sensación, igual non, pero me dá esa sensación. O que sí que me gustaría un pouco explicar é cando nos referimos a que temos que probar o urbanismo. É así, en realidade, porque o urbanismo non é unha ciencia exacta, non é matemáticas. 2 más 2 non son 4, non hai unha ciencia que diga esta rúa mide tanto de ancho, polo tanto, se leva doble sentido, o tráfico será fluido. Non é así, eso sabe calquera. Queramos darlle as voltas que queiramos. Precisamente por iso o PEMUS, por moito que teñamos un PEMUS, que efectivamente a señora Portas ten razón, que hai un PEMUS, xa o debatimos aquí, o Partido Socialista xa dixo que opinaba sobre el, cales eran as erratas que considerábamos despois de haber feito un análisis profundo sobre o documento,
poden verse en YouTube o pleno, evidentemente, nos, pese a todo, non dá unha solución máxica, porque non di, se faz tal obra en tal lugar, entonces desaparece máxicamente os problemas de tráfico do IO. Iso non é certo, porque é unha cuestión, o urbanismo é unha cuestión dun ámbito social, que é como se moven as persoas, como se sinten no momento, que cousas están ou non de moda, cal é a forma de mobilidade nese momento concreto da cidadanía, etc. O sea, non é algo que sexa máxico. Polo tanto, para concluir, para intentar deixar clara a opinión do Partido Socialista, creemos que non hai solucións máxicas, sobre todo concretamente no IO, porque as carreteiras da parroquia son as que son, teñen o ancho que teñen e de repente non van a ser outras. Pero pese a todo isto, dende logo nós estamos a tratar de mellorar a vida dos veciños e das veciñas do IO. Insisto niso, porque somos moi conscientes, sabes, dos inconvintes que ten vivir no IO en época estival. O sabemos porque nós tamén, algún de nós, ou somos dali ou estamos sempre ali. Por iso para nós é básico intentar encontrar e traballar por unha convivencia sana, que é o que comentaba xa na miña intervención anterior, entre a veciñanza e o visitante. Nada máis. Ola de novo. Bueno, eu só quero abundar nun tema que sacou a concelleira Vitoria, e é que non debemos cargar ou considera que cargamos excesivamente na policía a responsabilidade de solucionar este problema, e que deberíamos sinalizar máis correctamente. Bueno, ela o sabe, e se non pode comprobalo, por exemplo, nun dos últimos viais arranxados en Viñó, donde, entre outras cousas, xa non falo só da sinalización vertical, sino horizontal, está pintado de amarelo para que non se aparque no vial recén arranxado, e ali collen e deixan os coches encima da raya amarela sin ningún tipo de problema. Cal é a solución a iso? Os vos desesos? Non, será a policía, entendo. Outra solución non hai. O sea, terá que ir a policía e poñerlle unha multa ao que aparcou encima da raya amarela. Entonces, hai cousas que a única solución real é esa. Non hai outra. Por moito que poñamos a sinalización correcta, a incumplen e a ignoran constantemente. Entonces, eu aí sí que non lleves outra solución, cando hai ese tipo de cuestións. Evidentemente, hai outras medidas a tomar, que non son só policiais, pero é que cando fas a sinalización correctamente, cando arrasas os camiños para que haxa unha maior fluidez, etc., e aínda así deixan o coche, como aquí che dixo, tirado de calquera maneira, pois o que che queda é poñer a multa. E entonces, unha responsabilidade para a policía tamén hai, maior ou menor, depende. Nada máis, gracias. O público non pode falar no pleno. Ata logo se preguntas. Turno para o Partido Popular. É unha boa aportación que fai o público, que non se debería ter en conta porque non lle corresponde, que o transporte público é unha das eivas que, tarde ou temprano, hai que afrontala con nese plan global. Pois nos parece que debe ser un pé dese plan falar de transporte público, falar de como se pode artellar e como se pode levar a cabo, porque iso é unha parte sector público e sector privado, e tería que traballar, pero para iso ver o problema con unha visión global e non de forma aillada, que é o que se transmitiu, polo menos, ás veciñas e os veciños ata agora. Decía a señora Malvido que parece que coincidimos todos na tal. Ata agora, nos últimos 4 anos, esta moción sempre se aprobou por unanimidade por todos os grupos políticos. Non sei o que sucederá hoxe, cada un e tal. Estou totalmente de acordo que non hai solucións máxicas, pero tampouco, volvo a reiterar, que as solucións illadas, que poden ser beneficiosas para un entorno, non sean perjudiciais para outros dentro da parroquia. Falando do PEMUS nas mocións anteriores, non sei se esta cheguei a citalo, pero nas anteriores falábamos que dentro do PEMUS había documentos que podían ser válidos para que acompañaran o estudo e a planificación desta actuación na parroquia do IO. Desexo, unha vez máis, que isto se leva a cabo e que se actúe de forma global. Nada máis. Moi ben, pois vamos a pasar agora a votación da moción.
Votos en contra, abstencións e votos a favor. Queda aprobada a moción por unanimidade. Pasamos ao punto 5 da orde do día, que é a moción do Grupo Municipal do Partido Popular sobre o mantemento das instalacións deportivas municipais de Cangas. Bueno, boas tardes. Creo que todos xa dispoñen da moción, pero vou un pouco a argumentar os motivos pola que presentamos esta moción. O Concello de Cangas dispón de varias instalacións municipais, entre elas as máis importantes o Gatañal, Romarigo, que son propias, e despois outras utilizadas por, digamos, a través, creemos, dun convenio do Concello con centros escolares como San Romarigo, San Roque e o Aldán. E non quería olvidarme tamén da piscina como instalación municipal, non? Creo que temos claro que o importante da práctica deportiva no noso Concello, o uso que está facendo dela é moi importante, tanto o número de xogadores ou participantes como os visitantes que van e permiten utilizar as ditas instalacións, e creemos que pouco a pouco están deteriorándose, quedándose sen instalacións e moitas veces prexudiciais para incluso o uso de dita actividade deportiva. Por todo iso, o Partido Popular presenta neste pleno unha moción nas propostas de acordo no que din o seguinte: que o Concello de Cangas, a través dos departamentos técnicos municipais, elaboren un plan programado de mantemento de instalacións con fin de garantir unha mellor calidade do servizo ofrecido aos usuarios e prolongar así a vida útil de cada unha das instalacións. Ademais, esa posto en coñecemento elevado a cabo polo personal municipal correspondente, así como asesorado polos departamentos técnicos. E segundo punto, que o Concello de Cangas realice campañas de concienciación cidadá para onde se fomente o bo uso das instalacións deportivas. Por ahora, nada máis. Moi ben, abrimos entonces o primeiro turno de palabra. Sí. Hola, boas tardes a todos e a todas. En referencia ao que dixo o compañeiro concelleiro, sí que é verdade que as instalacións deportivas necesitan máis mantenimento, non mantenimento, moito máis mantenimento. Pero creo que vostede estivo de concelleiro de deportes e voto en falta o seu plan de mantenimento no seu día. Iso por un lado. Segundo, sí que fomos con técnicos municipais e instalacións que non necesitan mantenimento, directamente necesitan botalas abaixo, porque están realmente, non sei nin como algúns clubs poden entrenar ali. Vale, estou falando, por exemplo, de Romarigo, da instalación de Romarigo. Estou falando, por exemplo, dos campos do Keniata. Estou falando, por exemplo, da instalación de San Roque. Realmente, si é certo que falla moitísima falta de mantemento, pero, por exemplo, a piscina municipal, o teito hai que cambiálo e non é por falta só de mantenimento. Polo de agora, gustaríame preguntarlle a que se refire o segundo punto, realizar campañas de concienciación. Polo de agora, nada máis. Ben, turno para Benega. Bueno, eu intentando ser o máis propositivo e positivo que poida, direi que os técnicos municipais sí que en todas as instalacións deportivas xa se pasaran para ver cales son as deficiencias que presentan. Algúnas delas, efectivamente, podense solucionar, como vostede di, con mantenimento, porque sí que existía un mantenimento eficiente ou directamente non existía un mantenimento. Pero en outros casos non é un problema xa de mantenimento e hai que facer obras de gran calado. E non se soluciona co mantenimento que vostede propón, que tamén hai que facelo, evidentemente. Ainda que as instalacións estiveran en boas condicións, hai que seguir facendo o mantenimento. Eso vaise facer sin ninguna dúbida, e ademais a intención deste goberno e en parte nos orzamentos correspondentes á Concellería de Deportes que vamos presentar o mes que ven, pois xa hai
consignadas partidas para algunhas obras desas que digo de maior calado, que van máis alá do mantemento. Polo demais, decir que tamén me sorprende o punto 2, porque non acabo de entender se o que se está dicindo é que a situación das instalacións deportivas municipais é froito maiormente dun mal uso por parte dos usuarios. Eu creo que non, é simplemente que o uso provoca o deterioro co paso do tempo simplemente sin mala intención de ningún tipo. Entonces non creo que sea necesaria unha campaña de concienciación. Creo que a ciudadanía xa utiliza o mellor que pode as instalacións deportivas. Nese sentido non lle veso moito sentido ao punto 2. Por lo demais, o punto 1, evidentemente, completamente de acordo. Pecha. Ese é a primeira turno de palabra ao Partido Popular. Pero pechas ti o primeiro turno. Gestido, claro. Bueno, con respecto a Concelleira de Deportes, eu creo que necesita máis mantenimento, non necesita mantenimento, porque está dicindo que máis mantenimento, eu creo que non se está facendo ningún mantenimento, o que está facendo son reparacións porque os clubes están solicitándoas xa como mal menor, ¿no? E así fíxose no último torneo, campeonato que se celebrou en Romárigo, que casi en 12 horas transformouse un vestiario que estaba impracticable e deixouse impracticable o día seguinte despois das queixas do propio clube e deste grupo municipal, ¿no? Con respecto a que non había, está mentindo, señora Sagrario, está mentindo, o descoñecía totalmente o deporte. Claro, a concelleira fai pouco, non sei se coñecía o deporte antiguamente, ¿no? Pero creo que non hai ninguna queixa e este concelleiro a que le fala pois foi quen de presentar ou contribuir ao que o Concellería de Deportes tivera un equipo propio de mantenimento das instalacións deportivas. Se non o coñece, creo que aínda hai traballadores que forman parte dela, ¿no? Entonces, non sei a que se refire que non había un mantenimento. Claro que había plan de mantenimento programado, señora Sagrario. Campañas de concienciación, o punto 2 parece que non entenden ben. Eu creo que está claro, efectivamente, o uso das instalacións son feitas tanto por deportistas como por usuarios que van a ver as instalacións. É importante que eles cuiden tamén instalacións, son instalacións municipales e creo que é importante que se cuide as instalacións. Gustaríalle que se alguén entra na súa casa, que lle cuiden a súa casa, pois é o que estou falando realmente, e moitas veces hai que facelo así. Entonces, con respecto a iso, creo que non sei cal é a dúbida. As instalacións municipales duran o que duran. Cando estuve en Concelleiro de Deportes seguían durando e claro, co tempo teñen que levar un mantenimento como calquera outra instalación. Eu recordaríalle que dita instalación hai uns mantenimentos que son obrigatorios e dúbido que se estén facendo. Espero que se estén cumprindo os reglamentos que estableza a normativa legal, como é o control da lexionela, como é o cambio de extintores, como é o cumprimento das saídas de emergencia, e creo que non se están cumprindo, señor Antón e señora Sagrario, como responsable de instalacións deportivas. Non quería olvidarme tamén das últimas reparacións que se fixeron, como por exemplo no Estadio Lotismo, que me esquecín antes, é dicir, reparacións que se fixeron con cartos públicos e que aínda hoxe siguen sin terminarse ou están con fallas de acabado. Eu creo que o sabe vostede e ten que facer algo por solucionarlas, nada máis por agora. Ben, pois abrimos o segundo turno de palabra. Ben, bueno, desde Alternativa vai votar a favor desta moción, porque máis que un plan é evidente que o que necesitan as instalacións son mantemento, pero tamén hai que dicilo, claro, o que non podemos facer é unha piscina en forma de balea e despois que nos chova dentro cando antes de darlle a alta. É dicir, temos o orzamento que temos municipal e é moi complexo facernos cargo de instalacións faraónicas cando resulta que despois non hai cartos para cubrir ese mantemento. Non se hubiera valido perfectamente unha piscina en cuadrado, hubiera quedado estupenda. Temos un problema moi serio na piscina, o sea, e o digo moi seriamente e non por alarmar, pero ten polillas toda a estructura, toda a cuberta, e sí que eu botei en falta este ano no plan Concellos que a segunda fase dese proxecto que se iniciou fai un ano se continuara, e se bota en falla porque hai un problema moi serio
de termitas na cuberta que de madeira. Moi serio, e así o dixeron os propios técnicos que foron a comprobar cando levantaron o baixo cubierta. Entón, temos un problema que temos moitas instalacións moi embellecidas, que por culpa dun plan de axuste dunha débeda que tivo Cangas se foi incapaz de facer un mantemento axeitado que non se permitía contratar, pero agora xa non é o momento, non? Digamos que o goberno municipal saliu unha prensa esta semana dicindo que de 15 millóns de orzamento pasamos a 19,5. Entón, quere dicir que cartos hai. O día prensa e en voces dos concelleiros do goberno, o lin na prensa e onte ou anterdonte, non estou mentindo en cuantías. É unha realidade e, evidentemente, vamos a apoiar a moción como non cabe de outra forma. Moi ben. Seguinte turno. Señor Gestido, creo que no anterior pleno vostede me preguntara polos cuartos de baño, díxenlle que iban a quedar listos. Sí que é certo que se encargou bastante en chamar a xente para buscar o vídeo. Non o fixen porque vostede colgase ese vídeo. O que tiña que ter un poquinho de criterio e cando colga un vídeo que chamou a non sei cantas persoas para topalo, non? Tamén tiña que ter a decencia ou a deferencia de colgalo cando está ranxado. Bueno, cousa que é normal en vostede, non? Por outra banda, sí que se está facendo un mantenimento dentro das medidas, sí que falla moitísimo máis mantemento, eu iso non o vou a negar porque é algo que se mira a simple vista. O que me parece que este punto número 2 de que hai persoas que son deportistas e que cuidan as instalacións e que hai persoas que non son deportistas, home, ata onde eu sei, a xente do pobo de Cangas sabe como ten que tratar as cousas. Non creo que lle faría falta unha campaña de concienciación. Ata onde sei, creo que somos bastante civilizados como para coidar as cousas. O que temos o propio Concello, eu inclúome, é ter as cousas en condicións. Polo de agora nada máis. Pecha entonces o Partido Popular. Bueno, estou de acordo con vostede, señora Vitoria, efectivamente, que a piscina municipal requere mantenimento. Recordará que do 2015 o 2016 o Partido Popular non gobernaba neste concello e foi o grupo do Bloque Nacionalista Galego quen deixou abandonadas dita instalación, non? Como sabrá, esa instalación de madeira requere un mantenimento moito maior que calquer outra, efectivamente, pero se deixa abandonada e despois de casi 10 anos non se toca, pois como sabrá vostede, o seu mesmo na súa casa, pois pasará o que pasa, que esa instalación pudriuse e hai que facer un mantenimento moito maior. Con respecto a vostede, señora Sagrario, é moi dada a tirar a pedra e esconder a man. Relativamente, sabe que o día antes que díxolle o clube de Cinania, que é o responsable dese torneo, ese evento a nivel galego que se facía o sábado, que as instalacións estaban feitas, que estaban terminadas, efectivamente, sacou unha foto vostede mismo solo da parte de abaixo, pero non sacou da parte de arriba que estaban sen reparar. Eso é así, señora Sagrario, e non minta. Con respecto, tamén recoméndolle que o Gatañal, que é unha instalación que visita moi a menudo, pero creo que só visita o palco de autoridades, vostede máis a súa compañeira de partido, as dúas, xunto con algún outro máis, visitan só o palco. Se visitara o resto de instalacións, como son o vestuario, sabría que ten unha instalación artesanal cubrindo, ou por lo menos solucionando os problemas da goteira que ten os vestuarios, non sei se coñece esas fotos tamén, os vídeos que están circulando, pero recoméndelle que pase por dita instalación e botelle unha ollada. Campañas de concienciación, insisto, campañas de concienciación, xa dixo tamén a vosa compañeira Iria Malvido, con respecto á concienciación, efectivamente, cando se poñen marcas nun chan, hai vehículos que asaltan, e igual hai que poñer esas marcas, hai que poñer esos informativos, esos anuncios informativos en ditas instalacións. A xente ten que cumprir e moitas veces non cumplen. Non estou dicindo que os pobo de Cangas estén cumplindo sistemáticamente o uso de instalación. Simplemente digo que é importante as campañas de concienciación para isto e para outras cousas, nada máis. Moi ben.
Vamos entonces a dar paso á votación da moción. Votos en contra, abstencións e votos a favor. Mantede a man arriba. Votos a favor. Apróbase por unanimidade. Ben, e damos paso ao punto 6º da orde do día, que é a moción do Grupo Municipal do Partido Popular sobre o estado actual do servizo de recollida do lixo. Ben, boa tarde a todos e a todas. Se facemos unha revisión de todos os puntos do servizo de recollida do lixo en Cangas e, por ende, na Mancomunidade, todo o que sacaríamos en limpo é que este servizo non pode ser peor. Tamén é paradóxico que precisamente o servizo que se encarga de limpar sexa quizáis o máis suzo. Levamos anos cun deterioro gradual no contrato da recollida do lixo. Non existe en ningunha das áreas que soporta este contrato satisfacción por parte dos veciños e das veciñas. Se a día de hoxe fixéramos unha enquisa, realmente a opinión sería bastante peor que hai 6 meses ou que hai un ano. O que quere decir que en este servizo perdemos cada día parte das avantaxas que nos tiña que traer. Aquí se trouxeron varias mocións nese senso, falando sobre as rutas, falando sobre a contenerización, sobre as frecuencias e tamén falando sobre a limpeza dos contenedores e a súa contorna. Todas as mocións aprobadas, pero, como sempre, non executadas. Dende xaneiro, Cangas detenta a presidencia da Mancomunidade. Realmente o contrato do lixo é o máis importante da Mancomunidade de Concellos do Morrazo. Creemos que dende esta presidencia podemos traballar para mellorar este contrato. Un contrato precario, xa que, como sabemos todos, rematou a prórroga no 2021 e dende esa se prorroga cada 2 meses. E se prorroga simplemente cubrindo os gastos do persoal, co cual os veciños e as veciñas temos cada vez un servicio peor e seguimos pagando o mesmo recibo. Cangas, por outra banda, é o concello que máis aporta e tamén é, según o sentir de todos os cangueses e canguesas, o que ten o peor servizo de todos. Tivemos unha asamblea da Mancomunidade o 14 de setembro do 2023 e nesa asamblea se nos anunciou a bombo e platillo que se iba a levar a cabo por fin a municipalización do servizo. Isto era unha promesa moito tempo levada polo presidente naquel momento da Mancomunidade e, por fin, ese día 14 de setembro, aí a sacar adiante unha municipalización avalada, eso sí, por un informe redactado, a medida para a presidencia, un informe técnico preciso e veraz según nos trasladaron aquel día naquela asamblea. A data 13 de decembro se reúne a Xunta de Goberno da Mancomunidade e dende esa presidencia, a mesma que nos falou 3 meses antes de municipalizar, lle contan a prensa, porque non nos contan os demais membros da asamblea, lle contan a prensa que van a falar da posibilidade de sacar un contrato ponte. Por qué? Porque ese informe tan maravilloso realmente tiña bastantes erros e lle faltaban datos importantes económicos. Con todo isto, non sabemos nin como se atopa ese contrato ponte, se vai a sacar ou non. Non sabemos como están as negociacións para poder municipalizar este servizo, non sabemos nada de nada de nada, a pesar de pedir información á Mancomunidade e tamén aquí a través deste órgano xestor. Por todo iso, traemos esta moción. Nada máis e grazas. Ben, abrimos o primeiro turno de palabra. Victoria, vas a participar? Simplemente vou facer
Bueno, hoxe xa debe ser o cuarto punto da orde do día do que non se lee nin ninguén coñece que é o que aprobamos, porque non se están lendo os puntos de acordo. Eu non sei se o público que temos están enterando. É dicir, o que se di é unha cousa, os puntos de acordo... A ver, os leo, pero... Ia leelos na segunda, pero tes razón. Os puntos, perdoade dentro público, os puntos de acordo son instar ao Goberno de Cangas a que exisa a Mancomunidade de Concellos do Morrazo que poña fin a este servizo precario, dando os pasos que anunciaron para poder facer un contrato ponte previo á municipalización do servizo que garante aos veciños un servizo eficaz. Segundo punto, instar ao Goberno de Cangas que solicite á Xunta de Goberno da Mancomunidade de que se informe a todos os grupos da Corporación Municipal de Cangas cales son as características da actual situación contractual do servizo. Terceiro punto, instar ao Goberno de Cangas que exisa a Mancomunidade de Concellos do Morrazo que se lle dé acceso a todos os membros da Asamblea de todos os estudos realizados nos últimos anos sobre a viabilidade da futura municipalización do servizo. Esos son os puntos, grazas. Continúas. Bueno, nos seguiremos nomeando e repetindo de forma constante e continuada que ninguna, absolutamente ninguna administración debería xestionar de forma indirecta ningún servicio, porque se trata de bens públicos que pasan a ser xestionados por mans privadas. Temos que recoñecer que é un servicio precario, é evidente, o vemos pola rúa todos os días. É un servizo complicado. Pero sí que tamén é certo que se fixeron 3 estudos e parece ser que ningún dos estudos é o correcto para tomar unha decisión. Desde a alternativa, a primeira parte da miña intervención o que queremos basar é que nós seguiremos defendendo na municipalización do servicio, apoiaremos esa opción cando se nos diga cal é o informe válido ou o estudo válido, porque levamos 3, e iso é verdade. Na última asamblea sí que se nos dixo que o último era o válido e agora nos atopamos cunha nova información. Tamén ben é certo que se fala dun contrato ponte. Entendemos que tampouco fai falta perder o tempo nun contrato ponte. E máis, podemos simplemente ver para concellos como de Pontevedra que leva 10 anos prorrogando a empresa sin esa licitación e sin esa necesidade de contrato ponte. Que non digo que non estou dicindo que sexa a mellor forma de xestionar, pero se lle dedicamos a facer a licitación para un contrato ponte, ao mellor non nos dedicamos en facer un estudo de verdade concienciado e que nos valga, porque o que queremos saber os veciños e as veciñas é si o que nos costa o servizo do lixo é proporcional ao servicio que nos dan. 2, se estamos cumplindo coa normativa europea de reciclaxe que nos vai impoñer ano a ano a Unión Europea. E 3, que xa é hora de que deixemos de mandar absolutamente todo para a Sogama, porque se algo ten Cangas é unha contorna natural a protexer e todo aquilo que mandamos no contenedor marrón é para queimar en Sogama e iso é de todo menos eco. Ben, seguinte turno de palabra. Bueno, respecto a esta cuestión, me sorprende que vostede, señora Hermelo, diga que deste tema non sabe nada. Evidentemente o público non sabe nada porque este tema non se debatiu aquí, pero vostede tratou este tema en xunta de portavoces. A min personalmente non me sorprende que vostede diga unha cousa ali e outra aquí, pero bueno, que conste que este tema se tratou, ela ten toda esa información de que está requerindo, porque lla trasladamos a presidenta da Mancomunidade e a alcaldesa de Cangas e máis eu, que estábamos nesa xunta de portavoces, a señora Loli Hermelo, que é a portavoz do Partido Popular. Agora mesmo decides que non temos como unha decisión tomada. Nos temos unha decisión tomada, queremos unha empresa pública como xestión. A cuestión está en que seguir prorrogando o contrato nos din os técnicos da Mancomunidade, tanto secretaría como intervención, que non é posible. Polo tanto, a única fórmula viable é un contrato ponte, é dicir, facer un contrato mentres conseguimos facer os estatutos e toda a documentación posible para facer precisamente unha empresa privada. Ben, para poder facer isto, o que estamos agora mesmo facendo é unha licitación que vai a ir en 4 fases para ter un estudio de custes ao respecto de poder saber canto custaría
o servizo que queremos dar, non o que estamos prestando, sino o que nos gustaría prestar, porque evidentemente sabemos que hai certas cuestións deficitarias. Evidentemente este novo contrato incluiría a nova flota de camións, porque por si non o sabedes, o que ven dando problemas precisamente a antigüidade dos camións que se nos estropean todo o tempo, e iso fai que non poidamos sair á rúa, que non poidan sair á rúa a recoller a basura, o que nos leva a utilizar un camión 24 horas, camións de máis de 15 anos, traballan 24 horas, imaginado que iso. Bueno, esperamos realmente, sabemos que é un problema, pero tamén queremos decir que a recollida de basura que facemos na mancomunidade tamén ten puntos positivos. Eu quero decir, porque parece que ás veces non o vemos, pero se está facendo o que no canal Oreca, é dicir, unha recollida porta a porta en hostelería de orgánico, o que inda a semana pasada nos deu 30 toneladas de compós que se puso a disposición de todo o vecindario. Estamos sendo precisamente un concello que veñen outros concellos a estudar precisamente porque isto é algo realmente pionero e vanguardista, porque estamos conseguindo, canto máis consigamos recoller de orgánico neses contedores que temos nas rúas marrós, menos pagaremos precisamente de basura, e esta é a tendencia, esta é a liña que este goberno ten clara, que é precisamente a separación e ter cada vez menos basura nos contedores verdes que os de orgánicos que o que realmente pagamos. Polo de pronto nada máis. Hola de novo. Bueno, isto de falar de último fai que sempre acaben todos pisándome o que teño que decir. Iba a comentar o tema de que efectivamente a licitación dese contrato ponte previo á municipalización xa está en marcha. Iba a falar das 4 fases, pero se me adiantaron. Decir entón simplemente que está previsto que estea en setembro completado tanto o borrador como análise de custes para ese contrato. Tamén quería aclarar que a secretaria da Mancomunidade confirma, cando lle preguntamos, que lles foi remitido o estudo da municipalización. Non sei se, non poño en dúbida o mellor que non o recibiran, pero ela confirma que se lles enviou. O mellor hai un problema de a onde se lles está enviando, non o sei, pero a secretaria da Mancomunidade confirma que foi enviado. Quería preguntarlle á concelleira Vitoria Portas si simplemente se equivocou de color no contedor cando dixo contedor marrón. Supoño que se refire que lo vamos por aí era o verde, non? Bueno, entonces está claro, porque efectivamente o contedor marrón é un traballo desta mancomunidade moi avanzado e que efectivamente nos está proporcionando beneficios en canto a aforro de custes no que se envía a Sogama, que é o do verde, e tamén en canto á produción do compost, como ben dixo a compañeira, que se está repartindo gratuitamente a todos os veciños e veciñas. Quer decir que iso sí que hai traballo pioneiro nesta mancomunidade respecto ao tratamento do lixo. Gracias. Ben, señora Malvido, vostede na Xunta de Portavoces, esta moción estaba presentada con estes puntos e ali na Xunta de Portavoces dixemos que non tiñamos a documentación. Simplemente iso. Non vou cambiar a moción para traela ao pleno. É a mesma da que falamos na Xunta de Portavoces. E por outra banda lle direi que eu non quero que me conte vostede nada, quero que me dea a documentación, porque vostede pode interpretala dun xeito e eu de outro. Entón, prefiro realmente ver a documentación. Aínda así, non a vou a tildar a vostede de nada, porque non é vostede o fundamental. O fundamental aquí é isto. O fundamental aquí é que por moito que digamos, a ver, o canal Oreca leva máis de 15 anos funcionando, non con ese nome, ni con ese contenedor, pero esa recollida porta a porta para o comercio e para a hostelería leva máis de 15 anos. Está moi ben que vostedes o manteñan, home, esperábamos que polo menos o mantiveran. Nos queremos que o servizo que se dea sea un bo servizo, porque é o que temos que facer. Estamos aquí para traballar por un bo servizo, sexa municipal ou non.
E o que está claro é que levamos anos dicindo se queren municipalizar, municipalicemos, pero traian o informe. Xa levamos 3 informes feitos e ningún sirve. E os informes tamén os pagamos nós, porque a mancomunidade non ten un peto. Son os cartos de todos os veciños e as veciñas, de toda a contorna. Co cual, fagan o que haxa que facer, que apostan por a municipalización, estupendo, pois fagámola. Pero non levemos anos prometendo unha cousa e non facendo nada, porque leva este contrato que finalizou a prórroga no 2021 e estamos no 24, levamos 3 anos facendo contratos cada 2 meses. Non temos nada de que congratularnos con este servizo, nada. E non hai máis que ver como están as rúas donde hai contenedores. Non temos nada do que van a gloriarnos. Nada. E por moito que se faga, o que hai que facer é un bo traballo. Leválo a cabo. Vostedes falan agora de contrato ponte. Nós, xa fai 2 anos, dixemos, se queremos municipalizar e mentras non teñamos o informe, fagamos un contrato ponte. E se negaba, porque estábamos estupendamente coa empresa que estábamos, con camións rotos, coa planta en mal servizo, pero estábamos ben. Esa é a realidade. E iso que ven todos os veciños e as veciñas. E podemos vir aquí a decir o ben que o facemos, pero que hai que ver é a rúa. Como cheira. Hai que ver as ratas e hai que ver todo o que temos. Nada máis. Segundo turno de palabra. Ben, eu creo que se mezclaron moitísimas cousas. Non vou ser eu quen diga que é un servicio que se está a prestar en condicións óptimas, porque non é verdade. Ben, e o sabemos todos e todas. Pero hai que recoñecer, é dicir, con esta empresa se asina un contrato con un servizo a desempeñar e nos últimos 4 anos, na legislatura anterior, se implementou composteiros, biotrituradoras, recollida selectiva na hostelería, recollida do papel e do cartón comercial, separativa no rural e agora a subvención europea do ano 2022 do contenedor marrón, que sí que me van a matar. É dicir, do contenedor marrón que en este momento temos polo Concello. O contenedor marrón e o porta a porta da orgánica en hostelería se consiga a raíz de 2 subvencións da Unión Europea no ano 21 e no ano 22, que nos deron moitas alegrías. Pero evidentemente a empresa non tiña contratado todos estes servicios a máis que nos vamos metendo nun servizo de recollida e reciclaxe como se marca na Unión Europea. E iso temos que ser conscientes todos. É dicir, tampouco toda a culpa é da empresa. A empresa asinou unhas condicións, hoxe somos moita máis poboación e lle metemos moitísimos máis servicios. Todo este servicio non repercuten no pobo, que é o importante. Ben, pois a cuestión está que no ano 2022 Sogama nos meteu unha bonificación dun 30% no recibo ao Concello de Cangas, porque os veciños e as veciñas fomos capaces de facer a selectiva, porque o primeiro que o facemos é nas nosas casas. Bonificación que se perde no ano 2023. Temos que volver recuperala. Pero é certo que non podemos cargarlle esta infraestructura e esta necesidade a unha empresa que asinou outra cousa. É responsabilidade da mancomunidade e desta corporación como membro desa asamblea intentar que se incremente ese contrato e que se faga ese estudo. Tamén somos conscientes que a mancomunidade, gracias a Deus, non pagou o estudo, se os veciños están pensando, porque era un fiasco, parece ser polo que se nos trasladaron, e que non se pagou porque é certo que unha vez salida da reunión da Xunta de Voceiros chamei o interventor da mancomunidade para garantir se se pagara o estudio. Non, porque xa é o colmo que tú fagas unha auditoría dunha empresa e o primeiro que non se audite son os salarios dos traballadores. Non lo entiendo. Entón, evidentemente non se pagou. Tamén hai que decilo. Esa mesma empresa que fixo estudo se negou e recomendou na mancomunidade en contra do posicionamento daquela alcaldesa de Cangas, que era eu, e de Alternativa, de pedir a subvención á biodigestión, porque ese é o futuro e porque todo o lixo que metemos nos contenedores, independentemente de que cor, ten que ter unha repercusión e unha devolución aos veciños, e o que buscamos é pagar menos no noso recibo, contaminar
menos a nosa contorna e que eso repercuta nas nosas arcas, nas municipais e nas dos bolsillos dos veciños. Polo cual, a alternativa vai votar a favor da moción, porque é verdade que o que intentamos un pouco empurrar con esta moción é que se empurre ese contrato ponto e se considera meter todos estes servicios extras que se foron metendo nestes últimos anos e todas esas subvencións que agora rematan, ben, e que de verdade se leva a cabo dunha vez, porque por unha vez nesta corporación estamos todos de acordo en municipalizar, con lo cual iso tamén é un hito importante. Quisera dar as gracias a Vitoria, porque por unha vez que digo algo que é verdad que o dice, pois o recoñecen. Efectivamente, o que iba a decir é que os estudos que consideran os técnicos da mancomunidade que non sirven, non se pagan, polo tanto, pode haber 1 millón de estudios, pero se non se pagaron, non diga vostede que os pagamos todos porque sabe que non se pagaron, porque así yo fixemos saber cando tratamos este tema. Entendo que vostede, que é a oposición, exagere e pareza que Cangas está cheo de ratas, cucarachas, la basura sale voando polas rúas, nunca xa máis recollemos, dáse a sensación, nada máis certo da realidade, non hai máis que pasear por Cangas que está limpa, agradezo moito, por certo, o servicio de limpeza viaria, pero bueno, despois respecto a outro tema que trataba vostede de que Cangas paga moito máis. Claro, Cangas paga moito máis que Bueu e que Moaña precisamente porque a poboación é máis do dobre. Entonces nos pagamos en consecuencia do número de poboación. Outra cousa que me gustaría deixar, que isto xa así entrando en tema que sí que creo que deberíamos de meditar todas e todos os veciños e veciñas de Cangas, é a tarifa que pagamos da basura con respecto ao que nos custa o servizo que estamos recibindo hoxe. A día de hoxe, tal e como estamos pagando o recibo da basura, que probablemente nos pareza moito cando recibimos, eu non digo que non, solo paga a metade do servizo. O resto recae nas arcas municipais. E penso que é algo que temos que meditar, porque agora mesmo o que pagamos os veciños non cubre o servizo que recibimos. É deficitario, eso é así. Eso, primeiro de base, xa é un problema porque as contas non dan. E logo tamén quero decir que todos os veciños e as veciñas de Cangas pagamos, evidentemente, cando se triplica a poboación en verán, pagamos toda esa basura do turismo. Entonces, iso tamén creo que é algo que igual deberíamos de debatir en algún momento sobre como pretendemos gravar ou como vai a repercutir nas arcas municipais ese custe que supón para a mancomunidade, para todas nós, de recibir todo ese turismo con toda o liso que será. Nada máis. Bueno, para rematar, quería explicar o voto do BNG nesta moción. O primeiro punto que se nos propón como proposta de acordo, que é a de poñer fin ao servizo precario e facer o contrato ponte, evidentemente, como xa comentamos, estamos xa iniciado ese proceso e, polo tanto, evidentemente, estamos a favor e non temos ningún problema en apoialo. No segundo punto, no que se solicita a Xunta de Goberno da Mancomunidade que se informe a todos os grupos da Corporación Municipal de cales son as características de toda a situación que trata do servicio, bueno, non temos ningún problema en votar a favor porque creo que todos os membros desta corporación sabemos cal é a situación contractual do servicio actual, que é, como aquí se dixo precisamente, a continuación forzosa do servicio do ano 2021. O dixo a propia concellera do Partido Popular, o sea, que sabe perfectamente cal é a situación actual contractual do servicio. O punto 3, que se exixa a comunidade que se lle acceso a todos os membros da Asamblea de todos os estudios realizados, como dixen na miña primeira intervención, a pregunta que se lle fixo a secretaria da Mancomunidade indica que se lle deu acceso e se lle enviaron eses estudos. Se vostedes afirman que non lles chegaron, pois vale, creo que aí deberían ver cal é o problema de comunicación que hai entre a Secretaría da Mancomunidade e os representantes do Partido Popular. Pero, desde logo, a nós se nos transmite que sí se enviaron. Entón, tampouco vemos ningún problema en apoiar este punto. Por lo tanto, a favor. Ben, repito, non é o que se diga, é que se dean os documentos e que se constate, nada máis.
É tan sinxelo como iso. Antón, nós non temos ningunha documentación, vale? Pero é a vosa labor saber a donde se remiten, porque dende xaneiro tendes a presidencia da Mancomunidade. E entendo que a secretaria depende de vos. Entón, teredes que saber vos a donde se envían eses correos. Nos, dende logo, non os temos. Entón, bueno, sí podemos chamarnos a secretaria, pero nos parece que o que procede é que vos, que sodes os presidentes, decidades, bueno, neste caso a presidenta, se decida. A realidade é a que xa se sabe que o que se paga no recibo non se cubre todo o gasto. Xa o sabemos todos. Tamén sabíamos todos en setembro ese dato e, sen embargo, do que falaba nese momento o presidente da Mancomunidade era de subir o recibo. E o que dixemos nos foi: non podemos subir un recibo a un servizo que se está dando mal. Seguramente os veciños non terían ningún problema en que se lles cobrase algo máis neste recibo se fose un servizo aceitado, que non o é. Non o é, nin no centro, nin nas parroquias. Non o é en ningún sitio. Faltan contenedores, faltan islas de reciclaxe, xa que nos vanagloriamos do reciclaxe, faltan islas de reciclaxe e faltan moitas campañas, porque si, o contenedor marrón está aí, pero como xa dixo Vitoria, hai que facer campañas e a campaña non se fai nun día ou pondo aí un posto para explicalo. Hai que ir casa por casa. Nada máis. Ben, antes de pasar a votar, vou a dar uns datos que traio da Mancomunidade e, a pesar de ser conscientes da realidade e a precariedade do servizo e de entrar en este xogo de a ver si consigues mellorar sin ter máis ingresos, é un pouco difícil, que antes, o ovo a galiña, porque é difícil se non tens máis ingresos mellorar algo, é unha cousa inevitable. E a pesar de que se diga que non hai nada do que van a gloriarse, vou a dar algúns datos que creo que sí, e sin deixar de ser conscientes das deficiencias que poida haber. E dos datos que sí nos podemos vanagloriar e que sí que forman parte de cumprir esa normativa europea de reciclaxe é que a Mancomunidade xestionou de forma directa 400 toneladas de biorresiduos do canal Oreca dende que comenzamos en agosto do 22. Levaramos 15 anos, pero con este novo sistema, estou falando de datos dende o 22. Estes biorresiduos se evitou de leválos a Sogama, aforrando o canon de 48,30 euros tonelada, máis IVE. E dende aquí fago un chamamento á veciñanza, que cada kilo que entregamos nos contedores marróns, e aproveito un pouco como facer campaña de difusión, supón un aforro para todos nós, e esa sí que pode ser unha maneira útil de que esa taxa que pagamos cunda máis e nos supoña un maior servizo. Isto supón un aforro dende esta data, e estamos falando de setembro agora, de 19.320 euros só no canal Oreca. A isto hai que sumarlle o aforro en combustible, man de obra e desgaste de maquinaria asociado ao desplazamento ás plantas de Sogama. Ademais de, como decía a concelleira Iria, de que conseguimos ter este fertilizante no Morrazo, e isto queda aquí. O incremento de toneladas recollidas nestes últimos meses ven dado polos novos adheridos, e con isto falo agora sí do contedor marrón, donde depositamos o lixo ás familias. A mediados de febreiro deste ano comezouse a recollida domiciliaria co contedor marrón. Acaba de comezar, pero xa temos máis de 600 familias participando. En febreiro só foi medio mes e xa se recolleu 1,72 toneladas e en marzo do 24 xa subimos a 5,96. Todos estes datos fan do Morrazo realmente agora mesmo un referente para outros lugares onde non están postos nin en marcha, ni o mellor, non sei se non teñen capacidade, pero sí que somos un referente e a nosa planta está sendo visitada por xente de outras partes do Estado español. Entón, sí que hai que aprender a poñer en valor aquelas cousas que sí que son positivas. E aproveito só esta intervención para animarvos a todos a que participemos máis na reciclaxe e que poñamos os biorresiduos nos contedores adecuados.
Sin máis... Veña, pois pecha. Ben, non se dubida de que hai moitas fórmulas para facer ben as cousas, pero, dende logo, eses datos o que veñen dicindo é que realmente os veciños e as veciñas do Morrazo sí que teñen conciencia, e é a mancomunidade a que non está á altura de todos os veciños e as veciñas. Nada máis. O que dixeches foi que non había nada do que van a gloriarse. Estaba dando os datos que din o contrario. Ben, non estamos de acordo, como podes ver. Pois entonces, nada, pasamos a votar. Votos en contra, abstencións e votos a favor. Queda aprobada a moción por unanimidade. Punto 7. Moción do Grupo Municipal Mixto sobre a xestión da aula matinal dos nosos centros educativos como medida de conciliación. Ben, a Alternativa dos Veciños trae a este pleno a moción de aulas matinais, pero tamén dos comedores escolares. Consideramos que ambos ferramentas é unha opción real dentro dos servizos educativos e que deberían ser obrigatorios tanto no ensino obrigatorio como na educación infantil. Consideramos que é unha ferramenta de igualdade, por un lado, e de conciliación polo outro. Que ocorre no noso concello? Que soamente sendo competencia da Xunta ambas figuras, soamente a Xunta se fai cargo do CEIP San Roque e o CEIP Castrillón, mentras que é o propio Concello o que xestiona os comedores, neste caso de Nazaret, Ío, Espiñeira, Aldán e a Rúa. E cando falamos da aula matinal, que noutros sitios tamén se chama Plan Madruga, que é antes de comezar o horario escolar, é as AMPAs e a Federación de AMPAs da Gameliña no Concello quen xestiona esas aulas matinais, que, nos últimos anos, excepto no ano de COVID, aproximadamente teñen unhas 50 crianzas as que se atenden para que os seus pais poidan ir a traballar en horario temprano para poder conciliar esa vida laboral e esa vida familiar. Queremos recordar que nós, e queremos facer mención, que as aulas matinais sempre non as consideramos como un sitio onde deixar os nenos. Ben, é unha ferramenta de conciliación que o que se busca neste caso é que os papás acrediten que están traballando e entón o necesitan, non teñen a quen deixarlos se os deixan antes no cole, ademais de na búsqueda de emprego activo ou cursos de formación e de fomento de emprego. Por ese motivo, a Alternativa trae aquí 4 puntos de acordo. Punto 1, o Pleno do Concello de Cangas insta a Concellería de Educación a garantizar os servizos de comedor e aula matinal en todos os centros educativos públicos do Concello de Cangas. 2, o Pleno do Concello de Cangas insta ao Goberno Municipal e á Xunta a garantir o acceso ao servizo ás familias en igualdade de condicións, e isto é por renta, co maior esforzo no apoio ás familias máis vulnerables. Punto 3. O Pleno do Concello de Cangas insta ao Goberno Municipal que, mentras a Consellería de Educación non se responsabilice da xestión das aulas matinais, asuma a súa xestión o Concello, substituindo as AMPAs nese papel de responsabilidade. E o punto 4. O Pleno do Concello de Cangas insta ao Goberno Municipal a que designe nos orzamentos municipais a cuantía de 10.000 euros como aportación á aula matinal como axuda en función das súas rendas, garantizando así o acceso ao servizo polas familias máis vulnerables como bonificación de rendas á unidade familiar. Ben, abrimos entonces o primeiro turno de palabra. Sí, seguinte, o Venegas, sí, o SOE non vai participar. Boa tarde a todas e a todos. Desde o BNG estamos totalmente de acordo con esta moción que trae a Alternativa dos Veciños.
e queremos utilizala tamén para recordarlle ao Partido Popular que os concellos estamos asumindo moitísimas competencias impropias, como ben dixo Victoria, e pedirlle unha vez máis que asuman desde a Xunta, porque hai que lembrar que nos últimos anos a carga tanto económica como de xestión que están levando os concellos ás costas fora das súas competencias directas, a verdade é que é insoportable. E casualmente, moitas destas competencias teñen que ver con esta conciliación da vida laboral e familiar. Podemos comezar falando do SAF, que xa se trouxo moitas veces a este pleno, porque repetimos que é un servicio imprescindible. O que pasa é que tamén é imprescindible que a Xunta cumpla coa súa parte e nos pague os concellos o 100% do gasto, non? Porque ese era o trato, xa o dixemos moitas veces, tampouco me quero repetir moito neste punto, non? Se nos asumíamos a xestión, a Xunta pagaba un 100%. Isto non está pasando. Outra das cousas que tamén trouxo Victoria, por iso tampouco me quero repetir, son os comedores, que como ben comentou, hai 4 que xestionamos nós e 2 que xestiona a Xunta, e tamén se van aquí 50.000 euros ao ano, non? Tamén poderíamos falar de algúns convenios nas escolas infantís que teñen como consecuencia a rebaixa do alumnado nas escolas públicas desta vila e se estaba favorecendo as empresas privadas. Bueno, podría falarse de moitas cousas, pero hoxe estamos aquí para falar das aulas matinais. Non me vou repetir, xa explicou moi ben Victoria o que é unha aula matinal, non? É un servicio que realmente sí axudaría moitísimo a esta conciliación e a esta corresponsabilidade. Con isto, quero ler un par de puntos que están precisamente no Plan Galego de Conciliación e Corresponsabilidade no tramo 2018-2021, que di así no seu preámbulo. O Goberno galego fai unha aposta clara e decidida para pôr en marcha políticas efectivas de conciliación e corresponsabilidade, xa que son un dos elementos mellores para a revitalización demográfica de Galicia, ao cabo un dos principais retos do futuro da nosa sociedade e do noso país. E este plan ten como obxectivo, traio varios, pero vou ler o que creo que é máis importante. Obxectivo específico 3.2, promover a implantación no ámbito local de medidas que faciliten a conciliación da vida persoal, familiar e laboral. E aquí, máis concretamente, di apoio aos concellos galegos para desenvolver iniciativas extraescolares de conciliación que permitan ás familias compatibilizar o traballo remunerado coa vida persoal e familiar, non? Co traballo reprodutivo. Entón, supoño que lle soa este plan porque está asinado por Alfonso Rueda, e non sei se a Xunta entende por cumplir este obxectivo o único que coñecemos que están facendo agora mesmo, que é o plan corresponsables, que sen restarlle valor é un plan moi bo, é insuficiente porque así o demostra a gran lista da garda que deixou nesta última convocatoria. Entón, os concellos que quedan nesta lista da garda terían que financiar eles mesmos os servicios de conciliación se os queren dar. Nós desde BNG pensamos que se unha medida, neste caso, non nos parece universal, porque non chega a todos os concellos que a piden, que cada ano son máis e máis concellos, pois é insuficiente, non? Co resto, pois estamos totalmente de acordo coa moción que trae Victoria. O que sí, que xa se falou nas comisións, vale, temos que debater un pouquiño que dixemos dos 10.000 euros. Vale, porque, bueno, sabe a colación porque dixeches que era un punto debatible, vale, na comisión informativa. Claro, nós non sabemos, non quero facer unha promesa desde esta concellería, desde este goberno, non queremos facer unha promesa, decirte sí que podemos dar neste novo orzamento 10.000 euros, porque, aínda que sí que subiu bastante a partida de ensino, e aquí creo que estamos todas as persoas de acordo na corporación, eu creo que este ano a partida de ensino debería ir total e absolutamente aos arranxos dos coles, que sabemos que todas as persoas que estamos aquí pois que urxe moitísimo. Entón, nós imos votar a favor, xa te digo, estamos totalmente de acordo, pero se se poidese reformular o último punto, non sei se ti tes algunha idea, pero, bueno, eu douche varias. Traio dúas. Un é cambiar, instar ao Goberno Municipal a que este tema se trate no Consello Escolar Municipal, que, por certo, se vai convocar nun par de semanas, e así estar todos os axentes implicados presentes para chegar a un acordo, ou ben a redacción podría quedar como que o Goberno Municipal comprométese a reunirse con todos os axentes implicados e chegar a un acordo para a xestión das aulas matinais. O sea, a nosa proposta é cambiar os 10.000 euros, pero estamos abertas a escoitar outras propostas. E por agora nada máis. Creo que me pasei de tempo.
Sí, boa tarde. Pois nós tamén lemos con atención esta moción e realmente chegamos un pouco a esta mesma conclusión de que, aínda que no título da moción se fala solamente da aula matinal, logo no contido vemos que se trata tamén o tema dos comedores, que teñen a entidade suficiente quizáis para tratalos de forma diferenciada en dúas mocións diferentes. Podíamos chegar un pouco máis ao concreto. En todo caso, toda iniciativa que sirva para apoiar, toda iniciativa que este a prol da igualdade e da conciliación, penso que é o que se busca neste caso, pois nos a apoiamos. Nos queda unha dúbida, tamén nos chamou a atención o tema dos 10.000 euros que queríamos que se quedaran reflexados no orzamento municipal. Eu penso, isto se basea nalgún estudo sobre a situación actual, hai algunha previsión real ou son datos estimados? Sería suficiente esta cantidade ou sería insuficiente e como se soluciona despois os casos que non podrían solicitar? Non sei se tedes algunha resposta. Abrimos entonces, bueno, pechas, claro, tires a poñente. Sí, e xa nos dices entonces si aceptas as emendas. A ver, tamén é certo que, aínda que na miña primeira introdución me centrei moito nas responsabilidades que ten a Xunta e a Consellería de Educación e son da súa competencia estes dous servizos, tamén temos que recordar, e me ven a ben para poder responder ás dúas concelleiras, e o pon a propia moción, que entre as competencias dos concellos figura a prestación de servicios públicos que garanticen a igualdade entre homes e mulleres e as bonificacións nos casos das desigualdades familiares. Volvo a falar da mesma bonificación que falei no imposto da plusvalía, agora a volvo a repetir. Por que 10.000 euros? Porque si hai un estudo. Porque, como dixen antes na moción, deste servicio se está a facer cargo as federacións, a Federación de AMPAs deste Concello. E eles sí que levan xa varios anos facendo o cálculo do que está a suceder e de que sería máis ou menos a cuantía aproximada que faría falta para poder cubrir a demanda, principalmente desas familias que non chegan a final de mes polas súas rentas e que neste momento está sendo moi complicado pagar ese servizo. Digamos que neste momento por cada neno están pagando 100 e algo de euros, digamos que por cada desayuno ou incluso sin o desayuno, simplemente por ese tempo de xestión antes de entrar nos centros educativos. Sí que está cuantificado, ben? Quen di, o comentaba outro día na comisión informativa, que dixen, se non son 10.000, pois valen 9.000. É dicir, máis vale algo que nada que o que teñen en este intre, non? Pero pero sí que quero enfocalo de outra forma. A concelleira decía antes que, claro, que eses 10.000 euros non nos teñen posiblemente de 19,5 millóns de euros de orzamento, non hai 10.000 euros para poder meter nas aulas matinais. Ben, pois vamos a dar a volta. E digo que a cantidade non é a importante, pero sí que está máis ou menos cuantificada. Poderíamos incluso baixar hasta 8.000, pero aí sí que estaríamos discriminando de alguna forma a alguna xente, pero máis vale algo de bonificación que nada que o que están a vivir en este momento, ben? As familias. Reitero, as bonificacións que se fan neste Concello en diferentes contratos por familias vulnerables son claramente bonificacións que se poden facer non dende a área de educación, que é onde se dice que non hai os cartos, senón que se poden trasladar á área de servicios sociais, que esa é a súa función, que é bonificar e axudar as familias con situacións familiares máis complexas ou con rendas máis baixas. Entón, independientemente se podría ir a un sitio ou a outra partida. E tamén recordamos, os coles tamén necesitan arranxos, aí non o discutimos, pero recordar tamén que existe un convenio coa Consellería de Educación onde o Concello ten un convenio cos coles, digamos que a propiedade, o sea, se usa a Xunta para unhas cousas e o Concello para outras nos centros educativos e non xa todo é arranxos e rehabilitación, senón que existen cousas que xa están fora da súa vida útil e que en todo caso lle correspondería á propia Consellería de Educación. Entón tampouco nos carguemos nós con gastos innecesarios en algunhas cousas que sexa necesario, pero digo,
10.000, 9.000, 8.000, algo é máis do que teñen en este momento, que é cero. Se non é en educación, é en servicios sociais. Pero o que non podemos, un concello como Cangas, é deixar discriminados e sin esa opción de intento de conciliación, porque justamente as familias máis vulnerables son as que necesitan ese apoio de conciliación para que se lle ofrecen un posto de traballo o poidan coller, e iso non nos limite a hora do horario de levar as súas crianzas ao cole ou non levalas. E esa justamente as familias polas que máis debemos velar, os que xa teñen unha renta moi alta, pois a mellor non necesitan nin sequera dese servizo. E creemos sinceramente que é discutible a cantidad, non temos problema, vale, xa digo, hasta 8.000 me pode parecer interesante, máis vale algo que nada, pero creo que de verdade que non podemos pasar sin facer, como dixo anteriormente a concelleira de Facenda, sin facer políticas sociais que debe ser o fío desta corporación municipal. Ben, entonces abrimos o segundo turno. Interpreto entonces que non aceptas a emenda ninguna da... Bueno, non só te estou preguntando, a resposta sería non. Perdón, porque quede constancia. Modificamos a cantidade, non existe problema. O cambio que se fai é cartos por unha reunión. Creo que non lle atopo. Non sei, non o atopo, porque a xestión xa se pide aparte, que é o punto número 3. Eu entendo que se me está pedindo quitar o 4. Quere a concelleira un receso ou continuamos? Pregunto. Sí. Ben, entonces vamos a facer un receso de, nada, 1 minuto e continuamos agora.
Bueno, se vos parece, reanudamos, sí? Se vos parece, reanudamos a sesión. Devolvoche, entonces, Leo ou Victoria, que me decides que como queda o texto, claro. Vale, bueno, consensuado agora mesmo coa Concelleira de Facenda e co interventor, imos deixar o punto 4 tal e como está. O sea que aceptamos os 4 e o BNG vai votar a favor. Nada, queda como está. Perdón. Nada, nos damos o noso apoio a esta iniciativa, non só coa esperanza de que se aprobe por maioría, ¿no?, sino de que realmente se leve a cabo, se leve adiante, que non quede, antes decíamos nun caixón, ahora que non quede nunha carpeta, nin virtual nin digital, que se leve adiante, que se leve a cabo. Ben pechado o turno, señor Portas. Bueno, pensen que o que se aproba aquí sí que afecta a maioría da poboación de Cangas, porque de alguna forma algún é pai ou é nai de algún neno que está nos centros educativos deste concello, que sí que seguiremos insistindo en que as competencias corresponden á Xunta de Galicia, pero tamén é certo que as competencias en cubrir as necesidades na igualdade e na conciliación dos nosos veciños e das nosas veciñas e de darlle igual de oportunidades, aínda que estemos no século que estamos, as mulleres, que sempre son as que cargan coa responsabilidade dos coidados, fai que tomar esta medida e de verdade facela eficiente e real, non simplemente que sexa unha moción que se aprobe tal como se acaba de nomear, estamos aportando a que todas esas mulleres que teñen dificultades para topar un posto de traballo e adaptalo á súa situación persoal, e estemos dando unha ferramenta máis para topar ese traballo, para xerar riqueza no noso concello, simplemente con invertir este concello de forma anual 10.000 euros. Creo que é importante a contraprestación que podemos conseguir como corporación. Ben, pois entonces pasamos á votación da moción. Votos en contra, abstención e votos a favor. Queda aprobada a proposta por unanimidade. Vamos entonces ao punto 8 da orde do día, que é a moción do Grupo Municipal do BNG sobre a solicitude á Xunta de Galicia a modificar a Lei 6/2007 de Portos de Galiza para eximir os concellos e entidades sen ánimo de lucro do pago pola utilización de terreos portuarios. Boa noite xa. Bueno, boa tarde aínda. Este pleno pois xa ten manifestado en múltiples ocasións a necesidade de solicitar a desafectación dos terreos de costas ou de portos no noso concello. Bueno, como todo o mundo sabe, aquí estamos divididos en múltiples departamentos, costas, portos de Galicia, ou a Autoridade Portuaria de Vigo. Bueno, podíamos continuar coa lista. E no caso de portos no noso concello, na reunión celebrada con este goberno municipal, pois manifestouse unha boa disposición a aceptar esa petición para unha pequena parte, unha moi pequena parte deses terreos. Mentras tanto, o BNG presenta estas propostas de acordo para que non se cobre o canon polas instalacións de lecer e similares. Estamos falando de múltiples actividades pois sociais, tipo festas, eventos deportivos ou mercados, que neste momento pagan unhas tasas que consideramos excesivas para poder levarse a cabo. Ademais, hai que ter en conta que a maioría destas actividades se realizan en espacios urbanos, como no caso de Cangas, no entorno da Alameda Bella e da Praza de Abastos, que, aínda que sean de titularidade de portos, pois nada teñen que ver realmente con unha actividade portuaria, nin para nada Portos contribúe ao seu mantemento máis básico. De feito, é o Concello que se encarga de limpeza e de calquer outro tipo de servicios. Por iso mismo, solicitamos a este pleno a adopción dos seguintes acordos. Solicitar ao Goberno da Xunta de Galicia a non aplicación dos artigos 59, 60, 61, 62, 63 e 64 da Lei 6/2017 do 12 de decembro de Portos de Galicia,
as autorizacións para instalacións de leceres similares propostas polas entidades locais e entidades sin ánimo de lucro, de xeito que queden exentas do pago das tasas pola realización de actividades no dominio público portuario. Tamén se solicita que se flexibilice, en caso de non aceptar esta primeira opción, o pago das anualidades deste canon para a utilización do dominio público portuario por parte dos concellos. E, por último, aínda que este non é o caso do Concello de Cangas, consideramos que tamén debemos solicitar que se modifique esa lei para pôr en marcha mecanismos que permitan que a acumulación de cobros de tasas e canos por parte de Portos de Galicia non provoquen presuizos como están causando neste momento en múltiples concellos que sufren deste problema. Gracias por ahora, nada máis. Moi ben, vos abrimos o primeiro turno de palabra. Tería Victoria. Ben, bueno, esta é unha moción e a petición tamén se fixo anteriormente no ano 18 e no ano 19 e nin resposta houve con respecto a portos, non? Aquí a cuestión importante, e para que se entenda, é que todo o que afecta a portos, todo o ámbito alrededor da praza, a Alameda Bella, cada vez que se fai algo nese ámbito se ten que pagar unhas tasas a portos por parte deste concello que saen dos impostos dos veciños e das veciñas, cando do que estamos falando é dun chan que non ten ningún tipo de interés portuario, absolutamente ningún, e que, ademais, é do Concello de Cangas, e o propio Concello de Cangas fai as obras de iluminación, paga a luz, fai a limpeza do chan e incluso a rehabilitación dos chans cando se danan, porque Portos non o fai. Entón, evidentemente, a alternativa vai votar a favor, pero tal vez, e como proposta, o que fago eu é visto que cada vez que facemos unha moción e absolutamente lle dá igual a Portos esta situación, pero en cambio eles sí que nos sancionan por atar as luces das festas do Cristo a un poste que estea dentro do ámbito de Portos e nos sancionan, e por encima temos que pagar a sanción despois de poñerlle nos a luz e limpiarlle o chan. O mellor o que eu recomendo á corporación é que intenten contabilizar todos os gastos que se fan no chan de Portos e se lle remita a factura, porque a verdad que é un colmo que nos pasamos o día pagando polo noso chan a todo o mundo, ben, cos impostos dos veciños e das veciñas, e pola contra eses impostos que deberían repercutir en servizos que si son competencia do Concello, non o podemos facer, ademais de cando intentamos facer arreglos no ámbito de Portos, que tes que pedir permiso hasta o apuntador para que poidas, ademais, facerlle o mantemento das zonas competenciais deles, é dicir, nin tan siquiera eles fan ese servizo. Se a eso todo engadimos que cando existe un conflicto, hai un problema con alguén na zona portuaria, en daqueles teñen un vixiante, o vixiante non fai o control, avisa e nós temos que dar traslado á nosa policía e facer xestións con eles e pasarlle o informe porque se vive na zona portuaria. Bueno, a policía tamén a pagamos nós. Entón, o mellor, se se fai un reconto de todo e o pasamos, conseguimos que esa desafectación que se presentou no ano 2017 a Portos e se reiterou todos os anos desde o ano 2017 dese ámbito e reiteramos daquel ámbito de Portos que non ten interés portuario e que a día de hoxe, tras os anos que pasaron, non temos resposta en absoluto da desafectación para facernos cargo como ten que ser e dese ámbito que a eles non precisan e o único que consiguen con el é recaudar. O Partido Socialista está totalmente de acordo con esta moción, porque ademais o que di Vitoria é totalmente certo, ao punto de ser tan absurdo que este Nadal se colgaron 3 luces, 3 adornos navideños en 3 farolas que estaban en chan de Portos e as tivemos que retirar. O sea, chegamos ao punto totalmente absurdo. Nos cobran unha taxa pola rotonda que temos un pouco antes desta gasolineira, nos cobran a luz en sitios nos que realmente non ten para nada uso portuario, sino que é un uso de paseo ou de jardín para todos os veciños, pero eu concretamente considero gravísimo unha situación que vemos tendo coñecemento porque, bueno, a miña compañeira leva a deportes. Sabemos de primeira man que o canon que cobra Portos
aos clubes deportivos que teñen o seu centro de entrenamento en Chan de Portos, como é o Club Marria de Aldán ou o Club de Remo Vila de Cangas, chega a tal punto que os grava tanto que lles fai un absoluto descalabro, un agujero total nas súas arcas, e lles está provocando agora mesmo un verdadeiro quebradero de cabeza conseguir. De feito, eles están intentando que por favor non se lles cobre esa taxa porque é brutal, tendo en conta que non é un uso portuario, senón un uso deportivo para toda a veciñanza, que lles cobran como se eles estivesen ali, non o sei, un cocedero de mesilóns, pero non, resulta que é un club deportivo. Polo tanto, estamos totalmente de acordo con esta moción, creemos que como mínimo debería de haber excepcións para este tipo de casos ou nos casos nos que en realidade é un sardín, nada máis. Bueno, boa tarde de novo. Realmente poderíamos pagar, no 2022 se pagaron en Cangas aportos 28.500 euros en total e no 2023 27.300. Podería haber sido bastante menos. E digo podería haber sido porque cando se presentou a delimitación de espacios portuarios a que había que facer alegacións nun tempo, o Goberno de Cangas non fixo nada. 0 alegacións. Nos fixemos alegacións dende a oposición que estábamos e tamén trouxemos aquí unha moción. Se esas alegacións se fixeran no tempo que estaba, repito, a delimitación de espacios portuarios aberta para estas alegacións, posiblemente todo este chando que estamos a falar xa estaría en mans do Concello. Entonces, bueno, está moi ben protestar, pero tamén hai que traballar. E traballar se traballa dende os despachos e se negocia. E iso foi o que non se fixo. E por eso estamos pagando máis do que deberíamos. Por outra banda, as naves de deportes náuticos foi a primeira vez que Portos fixo instalacións deportivas e foi aquí en Cangas. Esas naves se cederon precisamente ao Concello para que os clubes non tiveran que pagar nada. Así que, bueno, falta a primeira factura. A Daldán tampouco pagaba nada. Sí que é certo que a Daldán, creo que o ano pasado o Concello quería que se firmara un convenio. Se o firmaron o convenio con vostedes, igual agora teñen que pagar. Pero iso igual foi un problema que tiveron o fiarse. No seu afán de demonizar a certas entidades, neste caso lle toca a Portos de Galicia, bueno, lle piden que se incumpla unha lei. E non é que llo pidan vostedes, é que vostedes queren que o pleno da corporación pida que se incumpla unha lei. Decirlle a Portos que deixe de aplicala, bueno, aínda peor. Animar a unha administración pública a que deixe de cumplir a legislación vixente. Se nós, dende aquí, desde este pleno, animamos a incumplir a legislación, podemos sufrir a mesma sorte. Se ningún dos que estamos aquí pagáramos, animados, ¿no?, por este afán de non pagar as tasas, igual vostedes non cobraban. Con respecto ao punto número 2, existe un total descoñecemento pola súa banda. Portos, en canto aos pagos, a propia normativa que teñen e que é pública, poden consultala, xa teñen medidas de flexibilización. E yo pode decir calqueira dos usuarios. A mesma norma contempla estas medidas que están pedindo no punto número 2. Exactamente a mesma norma. Terceiro punto, falan vostedes da acumulación de recibos de cobros ou de tasas, etc. etc. O ente autonómico recoñeceu este problema. Tamén explicou que, bueno, debido a COVID e a outros problemas, xuntaron recibos, pero tamén dixeron que estaban traballando para que non sucedera. E, aunque pasaron o cobro recibos xuntos, falaron cos seus usuarios, con todo o usuario que pedía que estes recibos se foran aplazando, dixeron que se farían os pagos como a propusera o deudor. Co cual, bueno, considero que se todas as administracións, nós, por exemplo, dende aquí, se tamén fóramos flexibles, pois igual lle iba mellor tamén aos veciños.
O que non podemos estar a pedir a unha administración que non cobre tasas, que sea flexible, cando nós mesmos non temos ningunha gana nin tan siquera de baixar unha tasa. Cando nós mesmos, cando acordamos por unanimidade non cobrar as tasas das terrazas no Covid, as cobramos. Non somos exemplo de nada. Portos de Galicia está aquí como, bueno, garante realmente de todos os profesionais do mar e de que o seu chan, que é un chan público de uso privativo, teña unha dedicación precisamente ao sector do mar. Evidentemente, Portos admite tamén uso lúdico do seu chan e ten un prezo. Pero, repito, a xente de Cangas pagaría bastante menos se o goberno de Cangas fixera o traballo. Polo de agora, nada máis. Moi ben, abrimos entonces o segundo turno. Claro, si tes que pechar ti. Non, tes que pechar ti estes segundos, este primeiro turno, si, entón. Bueno, eu simplemente aclarar unha cousa. O que se pide, e ademais, unha das primeiras cousas que dixen na miña primeira intervención foi que na reunión que mantivemos con Portos de Galicia hai boa disposición a desafectación dunha parte deses terrenos, vale? Que son de evidente. Digo que, como dixen na miña primeira intervención, na reunión con Portos de Galicia se manifestou unha boa disposición á desafectación dunha parte deses terrenos, porque eles mesmos recoñecen que non teñen uso portuario, e que sea a cuestión. Entonces, estánnos cobrando unha tasa, por o que ti comentabas, de uns terrenos de uso portuario e que teñen dereito a cobrar esa tasa nunha zona que non ten realmente uso portuario. Iso non é xusto para nada. Por iso solicitamos esa exención. Pero bueno, aquí generalizamos e parece que queremos utilizar todo o espacio portuario sin pagar. Non é iso. Non é iso. Ben. En calquera caso, direi que isto, no caso de Cangas, esta petición esperemos que sea simplemente momentánea e que efectivamente consigamos chegar a un acordo para a desafectación desa parte que se utiliza para o mercadillo e para as festas. Agora, hai outra parte que efectivamente sí ten uso portuario, que é a zona da lonxa e que tamén se utiliza en ocasións para este tipo de actividades de lecer, que non están en ningún caso dispostos a pasar ao Concello. E nese caso sí que consideramos que deberían, para o caso das actividades de lecer, as que non supoñen un beneficio ou un uso portuario, pois que se quedarán exentas dese pago. Creo que é o máis xusto. Gracias. Ben, abrimos entonces agora sí o segundo turno. Vas a intervir? Sí, é dicir, posiblemente, tal como estea redactado o primer punto, bueno, a letra A do primer punto, porque só hai un punto, tal vez non sexa o máis sensato, é dicir, non aplicar. Vale, pois entón a mellor sería modificar o derogar ese punto. Neso podo estar totalmente de acordo, porque a verdade é que non é como, bueno, como debería nomearse, non? Ahora sí tamén é verdade, e eu tamén o teño que decir, no ano 2021, 2022, non recordo exactamente en cal dos 2 anos, e a directora de Portos estivo con nós no ámbito da plaza, e digo con nós porque nese vista dese espazo me acompañou o concelleiro do Partido Popular, don Enrique Sotelo, paseamos esa zona, miramos o espazo, e ela mesma nos trasladaba xa nese intre que tiña claro e que definía cuál podía ser usos portuarios e cuáles non. A raíz justamente dese encontro que tivemos, e que ademais agradezo que o señor Enrique Sotelo nos acompañara, porque, bueno, pois al menos é unha forma de achegar posicións, ela recoñeceu que lle presentáramos unha nova solicitude de desafectación, ben? Porque a desafectación inicial incluía toda a lonxa, todo o porto, e iso sí que é verdade que, ainda que nos gustaría, tamén existe unha protección, non? Os mariñeiros e o sector que rigen por parte de Portos. El aceptou, se presentou e existe un registro en Portos dunha segunda solicitude de desafectación cunha línea máis lóxica que ven sendo vial,
O sea, o vial daqui hacia a man dereita, Plaza, Alameda Bella e toda esa zona pasaría a mans do Concello, e o que eles lle chaman a franxa do mar siguen considerando como ámbito portuario ata a propia sinal do Vila de Pitanxo, non a placa que existe aí. E sempre houve esa boa vontade. O problema é que eso se presentou e seguimos sin avanzar, e mentras seguimos sin avanzar, seguimos pagando tasas. E despois, o que me parece xa o colmo del ridículo é que se nos manda unha sanción por agarrar as luces das festas contra un poste cando as bombillas as cambiamos nós, porque as cambiamos nós. Ben, entón, a alternativa neste caso quere máis votar o fondo do asunto da moción que en sí os propios puntos de acordo para que se explique, e é o motivo, e é devolverlle a Cangas o chanque de Cangas. Si lle decíamos fai un mes a Costas que as naves do GEA son de Cangas, hoxe decimos a Portos que a Alameda Bella e a Plaza e toda a contorna da Plaza de Abastos é de Cangas. E iso é o que vai votar a alternativa. Entonces vai votar a favor da moción nese sentido, e tendo claro que, ben, nos podían cobrar as tasas, pero limpiar eles. Xa facían un poquinho, que os barrendeiros non dan pa tanto. Solo por aclarar, proporías unha emenda que sería poñer derogar ou... Bueno, pois modificar, pero é que decir, é unha proposta que faz modificar o texto. Si non aplicar, poñer modificar. En todo caso, sería a emenda modificación dos artigos. Cando chegue o turno, te pronuncias e se votaría a emenda. Entonces, segundo turno para Iria. Vou a insistir no feito de as tasas que se cobran aos clubes deportivos, entre outros, porque é así, insisto en que isto é así, ainda fai pouco se lle cobrou directamente o Club Marría de Aldán, isto é así, por moito que digamos des que non, asegúrense do que din, e de todos os xeitos me sorprende moitísimo a súa argumentación, señor Armelo, porque que eu saiba dos aquí presentes a única que traballa na Xunta é vostede, polo tanto, deixe de decir vostede está ali, entendes? En cambio, viso en campaña que iba a traballar por Cangas, pois fágano, deixe de decirnos a nós que traballemos e traballemos e traballemos, deixe sempre de tirarnos a pedra a nós e de darlle a volta a todo o argumentario dicindo que cousa nosa, o noso traballo está aquí, esta é a moción, trasladarlle a Xunta que deixe de cobrar as tasas, vostede fale cos seus compañeiros en Santiago e consiga que o fagan, consiga esa excepción, traballe para o pobo de Cangas, deixese de decirnos a nós que traballemos aquí, traballe vostede tamén, por favor, ou o seu traballo é simplemente sentarse aí a decirme a min que traballe. Por favor, consiga algo por Cangas. Nada máis. Tranquilidade, señora Malvido. Relax, relax. Eu non traballo na Xunta. Ten vostede un concepto equivocado. Unha cousa é o Parlamento e outra cousa é a Xunta. Se querelle paso un libro no que explica o que é cada cousa. Non se preocupe. Traballo bastante máis do que vostede poda chegar a pensar. Non se preocupe que xa verá o fruto do traballo. Non se preocupe. Eu non veño aquí a presumir do que fago, pero sí que lle veño a decir a vostede que ten que traballar. Ben, realmente, Antón, como xa dixeche, efectivamente Portos está nesta labor. Nós tamén o estábamos. Por iso nós, no 2018, cando saiu a delimitación de espacios portuarios, presentamos alegacións, porque entendíamos que toda esa superficie que vai dende a carretera non tiña que estar nos espazos portuarios. E máis, nos parecía unha locura que meteran a praza dentro dese espacio. Vale? Entonces, nós estamos neso. Evidentemente, eu non podo aceptar un punto no que me digas que non podo cumplir a lei. Por iso cho digo, esta moción está moi mal redactada. E sabes por que está mal redactada? Porque esta moción é unha moción tipo. Esta moción non é unha moción pensada para Cangas, nin para traballar en Cangas. Ese é o problema desta moción. Se polo menos collera desa moción tipo e a asustara desa realidade de Cangas, non teríamos agora esta discusión nin este debate, porque creo que todos sabemos
o que é importante para Cangas. E creo que todos, e nós o demostramos cando presentamos as alegacións e en todas as veces que tivemos conversacións con Portos, todas elas pedimos que se revisara todo isto. Como Vitoria Bendiso, tamén estábamos nesa reunión e sempre manifestamos o mesmo. O tema da nave de Aldán, non a creo, señora Malvido, e se non diga vostede o que pagou o club. Diga vostede o que pagou o club. Eu non teño que falar con ninguén. A ver, Non entramos en debates, veña. claro que non entramos en debate, pero é que hai cousas que son moi ridículas. O que eu quero decir con isto é que esta moción debería ser unha negociación para Cangas. É no que falla a moción, na redacción da mesma. O segundo, bueno, o punto B, isto xa existe e cando dicen é porque certo, xa existe. E repito, calquer usuario pode explicar que sí que existe, porque, aínda que saia un recibo determinado, unha vez que falas coa entidade, con Portos neste caso, Portos admite todas as formas de que ti queras pagalo. E isto é así. Entonces, nos parece que a moción está, eso, pensada, bueno, pois, máis nun ataque que en solucionar problemas de Cangas en concreto. Nos estamos nese senso, porque estuvemos sempre, o demostramos co traballo feito ata o de agora, sempre estivemos aí, e nos entendemos que hai moitísimo espacio portuario en Cangas que debería pertencer a Cangas e non a Portos. Pero tamén o pensamos de costas. Creemos que temos un problema. Nada máis. Ben, por facer algunha aclaración. Primeiro, é diferente o obxectivo final, que é recuperar para Cangas determinados espacios que neste momento son da autoridade de Portos de Galicia, é diferente do que se está pedindo aquí, que mentras non se consigue iso, podemos quedar exentos do pago desas taxas. Son cuestións distintas. Ben, entonces, como podo compartir o feito de que a relación de non aplicación dos artigos non é a máis adecuada, si eu propoño que se cambie efectivamente por a modificación dos artigos, si eso permite o apoio á moción. En calquera caso, evidentemente, esta moción é común a múltiples concellos, porque este é un problema compartido por múltiples concellos. E a parte que corresponde especificamente a Cangas sería a de ver esa desafectación dos terrenos, pero non o tema de quedar exentos do pago de canon, que si é un problema común, non só de Cangas, sino de múltiples concellos. Por iso é, efectivamente, unha moción que non está pensada só para Cangas, sino para máis concellos. Gracias. É que ti non podes pedir a Xunta que modifique, porque iso te lo que pedir o Parlamento. É que está toda mal a moción, é o que che quero decir. Está toda mal redactada. Me estás dicindo que a Xunta non pode levar como unha iniciativa ao Parlamento a modificación desta lei? Bueno, flipo. A ver, pero non entramos en diálogo, por favor. O que te estou a decir é que ti dices solicitar ao goberno da Xunta. Sí, no. Veña, sí. Antón remata. Ben. Bueno, pois entonces, sendo así, vamos a dar por válida entonces que o texto quedaría como modificar en vez de non aplicación. Sí, bueno, pregunto directamente se ninguén ten nada en contra de aceptar esta modificación, o damos por aceptado e votamos directamente a moción. Ben? Todos de acordo, vale. Pois entonces votamos a modificación co texto, como decíamos, de modificar. Votos en contra? Abstencións? E votos a favor? Ben, pois queda aprobada por 11 votos a favor. Ben. Pasamos ao punto 9 da orde do día, que é moción do Grupo Municipal do Benega sobre a derogación da reforma laboral de 2012. Bueno,
nesta moito me temo que nos imos quedar casi sós, pero vamos a intentalo. A moción que presentamos solicita múltiples cuestións relacionadas coa legislación laboral no Estado español e o seu funcionamento. Algúns deles son promesas realizadas polo actual goberno do Estado e incumplidas reiteradamente, como son a derogación da reforma laboral do ano 2012, que foi simplemente modificada e consideramos desde o BNG que non para mellor, especialmente no ano 2021, pero sobre todo tamén presentamos como proposta que nos temos como horizonte máis importante o feito de que a legislación laboral e os acordos laborais no ámbito autonómico teñan prevalencia sobre os acordos no ámbito estatal. Creo que, ou me temo que o mellor, a hora de presentar esta proposta ao pleno, o mellor chegamos un pouco tarde, porque parece que, gracias ás últimas eleccións no País Vasco, parece que xa se vai andando nese camiño e que o Goberno Central parece aceptar esta proposta de prevalencia dos acordos laborais do ámbito autonómico. Pero, bueno, non está de máis, en todo caso, que desde este Concello se insista nesa proposta. Por lo tanto, nos, por resumir, solicitamos que este Concello apoie reclamar ao Goberno galego a aprobación dun plan galego de recuperación económica, industrialización, creación de emprego digno e servicios públicos na nosa terra, demandar do Goberno español a derogación real da reforma laboral do 2012 e aprobar un cambio radical da reforma do 2021 para a creación de emprego digno e con dereitos e a aprobación dunha nova legislación laboral e social que restitúa os dereitos perdidos e favoreza novos dereitos. 3. Instar ao Goberno galego e español a aprobación dos cambios legislativos necesarios para favorecer a repartición do traballo, reducir a xornada laboral semanal ás 35 horas, para avanzar na aplicación da xornada de 4 días a 32 horas a semana. O número 4, instar ao Goberno español a aprobación inmediata dun novo decreto para a recuperación da prevalencia aplicativa dos convenios colectivos e acordos marcos autonómicos de acordo á modificación dos apartados 3 e 4 do artículo 84 que contemplaba o apartado 2 no artigo 1º do decreto 7 de 2023 de 19 de decembro. E, así mesmo, reclamar ao Goberno galego e español un acordo para completar as transferencias a Galiza das competencias pendentes para poder exercer todas as funcións en materia de legislación e xestión do traballo, o emprego, formación e recoñecemento de prestacións e a transferencia íntegra da formación para o emprego. Gracias. Por agora, nada máis. Ben, abrimos entonces o primeiro turno de palabra. Ben, bueno, a nosa intervención vamos a aproveitar os dous turnos de palabra para ter dous enfoques completamente distintos. Bueno, o concelleiro foi o concelleiro que non o dixo, non eu, de que ao mellor chegaban un pouco tarde. Hombre, a reforma foi do ano 2012. Un poquito lo es. Un poquito lo es. Ben, fora de chiscorreos, porque hoxe parece que estamos un poquito tensos todos e non vale a pena. O que sí que queríamos comentar é que no punto 4 sí que hai algo super importante e eu creo que é de resañar e é instar ao Goberno español a aprobación inmediata dun novo decreto para a recuperación da prevalencia aplicada dos convenios colectivos. Ben, sí, o sea, a alternativa vai votar, xa o decimos de antemán, que sí a esta moción, vale? Pero, hombre, en este momento os sindicatos están firmando convenios colectivos donde se está destinando os cartos das cotizacións das pensións a plans de pensións privados. O mellor iso tamén sería interesante que o meteramos na moción, porque un desvío de carto público en vez da Seguridade Social a fondos privados. E tamén, a mellor, como punto 5, non estaría mal. Eso como primer turno. O Partido Socialista, por motivos obvios e por respeto ao Goberno do que formamos parte, ímonos a abster nesta moción e non vamos a entrar a debatir sobre este tema. Partido Popular.
Bueno, un pouco copiando a señora Portas, vou a facer unha introducción entrando no fondo da moción, do texto da moción, e despois falaremos un pouco do que nos preocupa a esta sala, que os problemas das veciñas e os veciños de Cangas. En primeiro lugar, pois decir que non é o lugar máis idóneo de debatir esta cuestión da maneira que está redactada, pero dicir tamén que o goberno que propuso a reforma do ano 2021 foi investido gracias aos votos, entre outros, do BNG. Creo que non minto afirmando esa cuestión. Polo cal, ese voto que según lle transmitiu o BNG ao goberno que aprobou esta reforma, decía que iban a conseguir grandes logros para Galicia. Desgraciadamente, pasaron 3 anos e medio e volven a solicitar os mismos grandes logros que iban a conquerir, porque non se conqueriu ningún, que volven a dar o voto. Nos veñen aquí a pedir que nos manifestemos sobre isto. Lóxicamente, antes yo diríalles, por consello, ao BNG, que lle reclamaran aos que votaron a favor desa reforma do ano 21 porque non derogaron totalmente a reforma do ano 2012. Entre eles, os grupos socialista, Podemos, Ciudadanos, Mais País, entre outros. Lóxicamente, creo que antes de traelo aquí, deberían manifestalo nesas cousas. Volvo a reiterar, consideramos que se trae este pleno unha moción tipo, donde o debate principal debería ser nas Cortes Xerais en Madrid e no Parlamento de Galiza. Por agora, nada máis. Moi ben. Abrimos entonces. Perdona, Antón, pechas ti este primeiro turno? Bueno, primeiro aclarar que o BNG votou en contra desa reforma do 2021, aínda que efectivamente se votara a favor da investidura de Pedro Sánchez como presidente do goberno. Pero cando chegou o momento de votar esa reforma, votamos en contra. Vale? A diferencia de algúns dos partidos que vostede comentou. Ben. E, evidentemente, esa se transmitiu daquela e continuadamente a nosa proposta a eses mismos grupos de necesidade de derrogar por completo a reforma do 2012. Ben. E, en segundo lugar, preguntaría se non considera que estes son problemas que atañen ao pobo de Cangas. Si son. Home, que vostede pretende que non se debatan no pleno municipal. Vale, comprolle iso como a súa postura. Eu non a comparto. Creo que estes si son problemas importantes para o pobo de Cangas e que, polo tanto, o pleno municipal tamén debe ser un foro adecuado para tratalos. Por agora nada máis. Ben, abrimos entonces o segundo turno de palabra. Ben. Está ben que ademais o concelleiro diga que este tamén é un problema que afecta ao pobo de Cangas, porque además me ven señal para a segunda parte. Vamos a traer esta reforma ao pobo de Cangas. Ben, o primer punto da orden do acordo pon reclamar ao goberno galego a urxencia de aprobación un plan galego de recuperación económica, industrialización, creación de emprego digno e servizos públicos. Ben, nun ano de legislatura do novo goberno do Concello de Cangas se deixou sin contratos de traballo a 85 traballadores. Entre 26 e 24 veciños e veciñas de Cangas se acollían ao Plan Máis Provincia da Deputación de Pontevedra. Este ano, e en titulares da prensa, que non o di esta voceira do Grupo de Alternativa, Cangas está na cola e solamente contrata por 33.000 euros, 2 traballadores. Eses traballadores, porque tamén se dixo na prensa que se prefería pagar facturas a dar traballo digno, eses traballadores do Plan Concellos cobran exactamente igual que un traballador do Concello facendo exactamente as mesmas funcións. Depende un pouco en que funcións realice. Posteriormente, non se solicita a subvención da Risga que daba traballo a 10 veciños e veciñas de Cangas que tiñan unha prestación e que eso tamén se chama integración dos traballadores e traballadoras. Son contratos a 10 peóns habitualmente de limpeza viaria que se contrataban pola Risga, que o que fan é unha política de inserción no mercado laboral porque non teñen outra opción de inserción laboral, ben,
donde se lle dá un contrato por 9 meses de traballo, que tamén se quedaron sin el. A primeira votación pon creación de emprego digno. Se fala nos medios de comunicación, porque máis noticias non temos, que se quere privatizar o servizo de socorrismo. Estamos falando de 23 traballadores, 18 socorristas, 2 auxiliares e 2 patróns, donde, cando os contratou o Concello, lle pagou de salario 1.750 euros e cando os contratou a empresa pública, lle pagou 1.200. De 1.750 a 1.200. Esa diferencia, non sei se lle podemos chamar traballo digno. Limpeza de praia, son 25 traballadores e veciños e veciñas de Cangas que se contratan a media xornada e que se les paga exactamente o mesmo que os compañeiros e compañeiras deste Concello que fan limpeza viaria, que teñen un salario de aproximadamente de 1.372 euros brutos e sempre digo táboa salarial e non nóminas de ningún traballador. Ben? As subvencións que se destinan ás administracións locais son subvencións que poñen claramente políticas sociais de fomento de emprego, de creación de emprego digno. Nos piden que aprobemos o punto 1, creación de emprego digno. Os concellos tamén somos unha ferramenta para a creación de emprego digno e moito máis e de Victoria, integración terminou o teu tempo. sen problema ningún. O que se está facendo pagando facturas e privatizando e contratando empresas. Cuando o que estamos facendo é que eses traballadores como os socorristas pasan das mans do contrato directo por parte do Concello ás mans Victoria, de ser son 3 contratado minutos, directamente sempre por faz unha o empresa mesmo, privada. remata. Logo vas a valer sin do pobo problema. para queixarte de todo. A Anda, eso acaba se lle dunha vez. chama cesión de traballadores. A Alternativa vai votar a favor da moción, pero hai que traer a moción e aplicarlo en casa. Si no, non vale de nada. Grazas. Seguinte. Vai a participar o PSOE. Turno para o Partido Popular. Bueno, pois ora entramos un pouco e non é que copia a señora Portas, vou a ler o que traía escrito xa para o pleno. Na segunda parte, que é o que afecta esta moción ao pobo de Cangas e as veciñas e os veciños de Cangas. Empezo por unha teoría loca que teño. Creo que para poder demandar as mellores, mellorar as condicións dos empregados, dos traballadores e as traballadoras, antes debemos traballar para fomentar e promocionar a creación de emprego, creo eu, porque se non hai emprego, difícil teremos poder traballar a mellora das condicións laborais. O Goberno de Cangas, presidido pola alcaldesa que forma parte do grupo do BNG, decidiu en materia laboral pois desprezar aos cangueses que se atopan en situación de desemprego. Primeiro, renunciando á liña 3 do Plan máis provincia, prácticamente baixando contido, tiveron que devolver a Deputación porque non podía ser cero partida e contrataron a 2 persoas, cando podían gastar 230.000 euros. A segunda, renunciando á subvención dos contratos da Xunta, a unha subvención da Xunta de persoas coa renda de inserción social, que lle servía de complemento para axudar a aumentar a renta deses traballadores. Ante isto, con que legitimidade o grupo do BNG quere debatir no municipio de Cangas sobre o emprego, sobre o fomento do emprego, sobre as condicións do emprego e sobre mellora do emprego? Ante a falta de implicación deste goberno na promoción do emprego do municipio, está claro que non lle interesa poñer en práctica as políticas activas de emprego que lle pode ofrecer a Xunta. Solicitanlle a Xunta que ponga planes maravillosos de fomento de emprego tal, pero no momento que a Xunta chama as portas do Concello de Cangas, vai dicir ao Concello, non nos interesa, pasamos de vos, porque foi o que fixeron agora nestes momentos. Non lle preocupa o povo, pero sí o que suceda coas traballadoras e traballadores de toda España, salvo Cangas. Cangas non ten importancia, o resto de España sí ten importancia, polo que diga a tal. O Goberno de Cangas e os grupos que o forman só traen a pleno propostas tipo de protesta contra outras administracións, pero carecen de propostas e novas actuacións para mellorar a xestión dos servicios públicos no pobo. O normal é que a oposición presente as mocións, como se levaba facendo nestas en a maioría das administracións, e os gobernos presenten as propostas de actuacións para mellorar a xestión do Concello. Pero Cangas, eu creo que nos empeñamos todos en que teñamos que ser diferentes dos demais, e facelo ao revés.
Insistimos, a nosa protesta pola falta de sensibilidade do BNG de Cangas cara ao apoio das políticas de fomento de emprego no municipio, renunciando a axudas de outras administracións, é só coa intención de justificar a práctica do vitimismo que levan facendo desde que entraron no goberno. É dicir, as outras administracións son as malas, non nos axudan e tal. E no momento que intentan axudar, non queremos nada. A resposta é non queremos nada. Para tapar, no fondo, este vitimismo a incapacidade de xestionar. Non interesa xestionar, interesa decir que son malos en Madrid, que son malos en Santiago e que son malos en Pontevedra. Pero nós non nos preocupemos de traballar para adiante. Podo lle dicir unha cousa, non é a primeira vez que se fai este tipo de política, pero ten corto recorrido. Vostedes están aí para solucionar os problemas do povo, non para justificar inoperancias buscando responsabilidades en terceiros. Tardo ou temprano, isto se paga. Nos imos votar en contra, e non polo que se presenta a nivel global, sino porque no Concello de Cangas non entendemos como o BNG se atreve a falar de políticas de emprego. Esa é a nosa postura. Pecha, Antón. Bueno, un dos exemplos utilizados aquí para falar de que renunciamos a traballo público, que o dos socorristas, sería mellor que non o aumentaran, porque aí había unha subvención para poder contratar eses socorristas que se utilizou o ano pasado, que desapareceu, que a Xunta de Galicia deixou. Saiu hoxe. A boas horas. A boas horas. Claro, porque se contrataron 9 persoas o ano pasado con esa subvención que este ano decidiron que xa non era necesaria. Vale? Dos 24 socorristas, 9 estaban contratados con esa subvención. Ben. Home, no. Si se pode facer, faremos, non se preocupe. Pero era unha das que podía permitir ter un servicio público, por decirlo de alguma maneira, de socorrismo, que sin esa subvención, sin esas 9 personas, non se pode dar o servicio ás 6 praias nos que se atendían. Este goberno municipal o que pretende é, en todo caso, deixar de ter postos de traballo durante 3 meses, vale? E pasar a ter postos de traballo durante todo o ano. E iso vaise recoller, entre outras cousas, na proposta de RPT, que, por exemplo, vai mellorar as condicións dos traballadores deste Concello, que vai ter a 5 personas en limpeza viaria durante todo o ano, en persoal de servicios varios para a educación durante todo o ano, ou en mellorar as condicións laborais de actuais traballadores deste Concello que traballan a media xornada, por exemplo, para facerlles contratos de xornada completa. Iso é postos de traballo dignos e en condicións, non traballos durante 3 meses ao ano. En principio, eso sobre o tema de traballo digno. Despois, o tema da liña de contratación do Plan Mais Provincia. Ben, como vostedes saben perfectamente, estamos limitados en canto a esta cuestión do número de traballadores eventuais, en canto a unha porcentaxe que pode ter o Concello deses traballadores eventuais. Si é así. Si é así. Entón, ben, de acordo. Pois acordamos que non estamos de acordo. Moi ben. Unha vez máis, sinto moito. En calquera caso, como dixen anteriormente, a nosa intención é ter postos de traballo, como vostede di, dignos. Iso significa traballo durante todo o ano, non traballos eventuais gracias a subvencións para 3 meses. E niso se está a traballar. Ben, pois, entonces, pechou xa o turno de palabra, pasamos á votación da moción. Votos en contra, abstencións e votos a favor. Sí.
Vamos a ver. Non se aproba porque non ten os votos suficientes. 10 en contra. Sí, os 8 a favor. No, 8 a favor, no. Os soes activo. 3 en contra. Ai, perdón, sí, abstención. Vale. Ben, pois entonces pasamos ao punto número 10 da orde do día, que é a moción do Grupo Municipal do PSOE sobre os terreos para a infraestructura sanitaria no entorno de Arrúa. Bueno, vou a pasar a ler o corpo da moción. É de sobra coñecida a necesidade de dotar a comarca do Morrazo e sobre todo os concellos de Cangas e de Moaña cos medios que permitan limitar ao mínimo necesario o traslado de pacientes aos centros sanitarios de Vigo, favorecendo unha atención de proximidade e unha maior axilidade nas probas diagnósticas. O propio Sergas ven demandando a posta a disposición de terreos para a construción dunha infraestructura sanitaria que dé resposta a estas necesidades e xa consenso establecido que a mellor ubicación para esta dotación sería o entorno da Rúa, tanto pola súa centralidade xeográfica como pola boa conexión cos principais viais de comunicación do Morrazo. Por outro lado, a Corporación Municipal de Cangas ten manifestado en múltiples ocasións a súa preocupación porque a construción desta infraestructura sanitaria supoña o desmantelamento dos centros de saúde actualmente existentes. Por exemplo, o Pleno de Xaneiro de 2020, que tratou deste mesmo asunto, o pon de manifesto. Tamén a preocupación de que unha compra de terreo e a súa posta a disposición dos Sergas remate igual que os terreos do Centro de Saúde do Ío. Nese mesmo pleno trasladouse a convivencia de ampliar o Centro de Saúde actual. Neste contexto, a proposta da empresa Amgecabe dunha modificación puntual nas normas subsidiarias de Cangas no ámbito da Rúa permitiría dispoñer dos terreos necesarios para esta infraestructura sanitaria mediante a cesión duns 11.000 metros cadrados. Esta proposta de modificación puntual permitiría crear chan de uso terciario dotacional público que podería destinarse a uso sanitario asistencial. A alternativa de compra dos terreos por parte do Concello non resulta viable na actual situación financiera municipal, onde resulta prioritario o pago de débeda xudicial. A maiores, os técnicos municipais consideran que non resultaría nunha ganancia significativa nos tempos de tramitación. Por todo iso, traemos a seguinte proposta de acordo. Primeiro punto, apoiar a zona de Arrúa como ubicación máis aceitada para a construción dunha nova infraestructura sanitaria, tanto pola súa ubicación entre Cangas e Moaña como pola boa comunicación viaria. E o punto 2, apoiar a modificación puntual das normas subsidiarias de Cangas que propón a empresa Amgecabe como medio máis beneficioso para o Concello para a obtención dun chan necesario para a construción desta infraestructura sanitaria en tanto sexa viable técnica e legalmente para este uso. Ben, pois abrimos o primeiro turno de palabra. Victoria? No. Toca o BNG. Cando no último pleno do mandato anterior se presentou unha proposta similar a esta, non exacta, pero bastante similar, o BNG manifestouse contrario por dúas razóns principais. O momento da súa presentación non nos parecía adecuado, xa que considerábamos que debería agardarse a constitución da nova corporación e non deixarlle esa hipoteca a nova que entrara. Creo que niso coincidimos co Partido Popular naquela votación. A segunda razón eran as dúbidas que tiñamos sobre a viabilidade dos terrenos obxecto da cesión, que tamén creo que coincidíamos co Partido Popular na mesma argumento. A día de hoxe, o BNG segue tendo serias dúbidas sobre a posibilidade de redelimitar o corredor do Pol nesa área. Por outro lado, de ser viable, a superficie cedida superaría con moito o establecido na lei e suporía un importante aforro para as arcas municipais. Tendo en conta, ademais, o consenso das forzas da esquerda desta corporación para estudar a súa viabilidade e o compromiso recollido no pacto de goberno de apoiar a construción dun CAR na Rúa, imos apoiar esta moción. Queremos recalcar que este apoio está e seguirá a estar supeditado aos informes favorables das administracións responsables, que indiquen que efectivamente é viable técnicamente esta modificación. Por agora nada máis. Ben, turno para o Partido Popular. Sí, boas tardes.
Antes de nada, decir que entendo que todos os grupos desta corporación queremos que se faga esta instalación sanitaria, polo cal o Partido Popular ven pelexando mediante mocións, preguntas, máis de 5 anos, ao mesmo tempo que leva a Consellería de Sanidade reclamando ao Concello de Cangas que se poñan a disposición eses terreos para comezar ese centro, como se fixo en Moaña e como se ten xa terminado e rematado en Lalín. En gobernos anteriores xa se quedou decidido e aprobado, e así foi consensuado con todos os grupos que a mellor zoa era a zona da Rúa. O sea, xa está feito, aprobado e decidido. Neses gobernos, todos os grupos, menos o PSOE, Avante, BNG, Alternativa, Partido Popular, entendíamos que a mellor fórmula para adquirir eses terreos era a compra directa. Desta versión mudou no 2023 a Alternativa. Tamén anticipar que entre o que se trae hoxe a pleno é nada e prácticamente o mesmo, xa que non se inicia ningún proceso nin ningún expediente, só dar un apoio ao que reclama a empresa. Polo que consideramos que volvemos a perder un tempo precioso e necesario para poñer en marcha esa infraestructura sanitaria de Cangas. Iniciar a miña intervención denunciando que é a primeira vez na historia dun concello que se trae a pleno dar apoio a unha posible modificación, e digo posible modificación puntual das normas subsidiarias de Cangas con un único documento que é un folio en colores. Non existe informe de secretaría, non existe informe xurídico, nin informe técnico, nin informe de intervención que dé pistas e que garanticen tal acordo. O mellor existe unha carta de recomendación da señora Begoña Gómez que descoñecemos. Polo que esta decisión será tomada polos concelleiros sen saber se algúns o que imos a votar e as consecuencias para ese futuro que se para Cangas. Tamén aclarar que o Partido Popular de Cangas non está en contra de calquera iniciativa privada de modificación das normas, sempre que cumpla con todos os parámetros legais e, sobre todo, calquer modificación puntual que, pola súa natureza, ten que ser de interese público. O Partido Popular aposta pola vía dun pesón, non unha modificación puntual, que a día de hoxe o pesón se atopa no queixón do señor concelleiro. Insistir que sobran os terreos nesa zona e non temos por que andar a pisarnos con outros expedientes nin mezclar intereses. Para o Partido Popular de Cangas sempre foron e serán expedientes diferentes e ben diferenciados. O Partido Popular opta pola compra directa deses terreos. O Goberno, mediante esta proposta do PSOE de dar apoio a esa modificación puntual para conseguir eses terreos, incluída a muda a hora do criterio do PNG, que na legislatura pasada, palabras textuais da súa portavoz, e aí está o vídeo actas, tildaba de pelotazo. Debe de ser que estes concelleiros do BNG novos deben de estar reconvertidos ao budismo. Na xunta de portavoces se puxen que na reunión que tuvera a señora Portas coa directora xeral de Ordenación, a señora Encarnación Rivas, sinalaron que tal como estaba este folio en colores que se levou, que non cumplía os parámetros marcados por a lei para esa modificación puntual, polo que o ámbito da modificación tiña que crecer prácticamente o doble, ata chegar a rotonda e do Gordo, con seguintes afeccións a novos veciños, e o ámbito pasaría de 42.000 metros a casi 80.000. É dicir, un folio en colores como documento que queren apoiar con este acordo quedase pequeno, obsoleto e non cumpre coa lei, como así o expresou a directora xeral. Tamén nesa xunta de portavoces incidín que existía unha afección sobre eses terreos e sobre esas parcelas, como é a existencia de escorrentías de auga que cruzan eses terreos registradas en augas de Galicia. Pois, por certo, comprobaron se esas escorrentías ou regatos que cruzan ese ámbito afectan a futura parcela que lle vai a tocar ao Concello. Non vai a ser que ao final non sirva a panada. Unha vez centrado este asunto, e como dixen antes, temos dous puntos de vista para adquirir eses terreos, unha ben sendo a compra e outra ben sendo a que propoñedes vos, que esa modificación é puntual. Basicamente, son dous factores os que influen nesta decisión. O factor tempo, canto tempo estamos dispostos a esperar, e o factor económico, os cartos. A opción que defende o Partido Popular de comprar directamente os terreos acorta os plazos e necesita de unha forma inmediata a sanidade en toda a comarca, así como tamén resultará máis económica. Por agora, nada máis. Pechas este primeiro. Non, pecha iría agora, claro. A ver,
para que me aclare. As mocións son declaracións políticas, polo tanto, non precisan de ningún tipo de informe de secretaría nin de intervención nin de nadie para poder traelas aquí e aprobalas, como pasou precisamente con todas as que vimos debatindo hasta agora, que se aprobaron sin ningún tipo de informe de secretaría, nin de intervención, nin informe técnico. Iso por unha banda. Sería necesario se trouxéramos unha proposta, que non é o caso. Respecto ao que está dicindo o meu compañeiro, concordo con el, efectivamente, para nós, evidentemente, non imos incumplir a lei. Nós aquí o que pretendemos é que aprobemos estar de acordo en que, se de chegado o caso a empresa nos presenta un proxecto técnico que veña refrendado por Secretaría, Intervención, distintos estamentos, comprobando que, evidentemente, se pode facer esa modificación puntual e é legal, a traeremos a pleno. Estamos intentando alcanzar un acordo, unha declaración política de que estamos dispostos a traer a pleno esa modificación, porque senón, lógicamente, ninguén se vai a poñer a contratar estudios técnicos para nada, porque se nós mesmos non o pensamos traer aquí nunca xa máis o vamos a meter nun caixón, pois, lógicamente, non teñen pensado facelo. E respecto ao que di vostede de aprobar o PESON, sábeno moi ben, porque vostede é técnico, que leva moito tempo, moito máis que desarrollar unha modificación puntual na zona, e a nós, sinceramente, nos interesa a día de hoxe darlle por fin eses terreos á Xunta de Galicia, insisto, sempre cando estén dispostos a facer a obra. Iso xa miraríamos como llos cedemos, porque para deixalos a criar silva como os do IO, xa o digo na moción, non temos pensado, nada máis, por agora. Ben, pois agora abrimos entonces o segundo turno de palabra. Ben, a verdade é que aforrei intervir na primer turno porque así al menos non me enfadei e da boca dos propios concelleiros acaban de aclararnos todo o que estos días tanto se me criticou na prensa, entonces está xenial. A propia concelleira do PSOE di que isto é unha declaración política que non é unha proposta, entonces é un brindis al sol. E eu quero que os veciños e as veciñas o sepan. E o propio concelleiro do BNG dixo que eles, bueno, van a votar a favor, pero depende de los informes que se dean. Os demais tamén, É dicir, os demais non podemos aprobar unha modificación da norma se os informes dos que vostede avala e di non veñen aprobados. Entón, xusto, por que non ven unha proposta de goberno? Porque o BNG sigue dubidando. E sigue dubidando tanto porque dentro do propio expediente en xaneiro lle fixeron un informe o día anterior ao pleno no que eu solicito a reprobación porque sei que existe o proxecto en novembro, temos unha reunión e nos dicen que non existe nada cuando mentía. Ben, o día anterior ao pleno para dar a cara pide un informe o día anterior aos técnicos municipais. O propio informe do técnico municipal do 25 de xaneiro di: revisada a documentación aportada al expediente, se informa que la propuesta, pidiu no él, non o pidiu ninguén máis, a mesma persoa que fala. Revisada a documentación aportada al expediente, se informa que la propuesta de actuación urbanística descrita en dicho documento se deberá llevar a cabo mediante una modificación puntual de las vigentes normas. Para isto fai falta un ano. Genial. Ben, fora da demagoxia, porque é increíble o que se minte e non é necesario, porque a mí se me chama e lle dou toda a información necesaria. Entenden? Non é necesario, decimos. O propio concelleiro di agora que considera que el gobierno anterior que intentó aprobar isto non era legítimo. Perdón, era legítimo, vostedes o BNG votaron a favor dese goberno, e iso tamén yo digo eu, vale? Ben, vamos a poñernos en contexto que é o máis importante. O pleno de abril do ano 2023 truxo exactamente esta mesma historia a este pleno. E o BNG votou en contra co Partido Popular, que comentaba exactamente o mesmo, que eu aí non me vou a meter. Ben, a modificación das normas subsidiarias que hoxe se propoñen como unha moción leva a súa tramitación un ano, ano e medio. Ese o que levou, e levamos casi 4, Aldo Eroski. Ben, ano e medio, é dicir, non vamos volver a este pleno a falar deste tema hasta dentro de ano e medio, si es que el gobierno quiere, porque repito que é unha moción e non se ten por que cumplir, porque non é unha proposta de goberno, con todos os informes que fai alusión
ademais, concelleiro de urbanismo, porque é o responsable de aperturar esa carpeta e de tramitar este expediente, donde todos decidiremos apoiar ou non apoiar esta modificación, evidentemente, si todos os informes son correctos e todos os informes sectoriais de todas as administracións ás que fixeron mención veñen favorables. Si non, non é posible. Victoria, o segundo turno son 3 minutos. Vale. Se non queres usar o primeiro 5 minutos, non os uses. Pero logo non podes coller 25 minutos para terminar. Xa son 3 minutos, o tempo xa pasou. Deixo ben claro. O Partido Socialista ten toda a liberdade do mundo certamente a presentar esta moción porque foi o único partido con alternativa dos veciños fai un ano que votou a favor desta modificación. Isto que supón? Que non lle supón ni un euro, inda que tuveran moitos cartos as arcas municipais de adquirir o chan que tanto se necesita para a infraestructura sanitaria. Entonces non lle sigamos dando voltas e mentindo a poboación. Aprobémoslo dunha vez, abran o expediente porque isto non vale para nada. Ben, e traballemos de verdade para conseguir a infraestructura sanitaria. Levamos un ano perdido, Mire, cedían 11.000 metros cuadrados na zona da rúa, exactamente o mesmo, proxectos compareiros. Tiñas 5 minutos o primeiro turno e 3 no segundo, decidiches non usar os 5 primeiros, non querías, pero logo sempre aproveitas no segundo. Imos ver. Por aclarar, non dixen que aquel goberno fora lexítimo, en ningún caso. O que dixen é que os representantes do BNG naquel pleno, un dos argumentos que se utilizaron foi que non era o momento da súa presentación, non nos parecía adecuado por ser o último pleno do mandato e que considerábamos que debería agardarse a constitución da nova corporación. E ese foi o argumento, non que aquel goberno fora lexítimo en ningún caso. En ningún caso. Eso é o primeiro que hai que aclarar. Ben. O tema de si que agora consideramos que o que non nos valía entón porque era un pelotazo, agora non é un pelotazo. Bueno, vamos a ver. Iso, si hai un cambio respecto aos metros. Non hai, si non me equivoco, actualmente, na proposta actual, a superficie cedida é de cerca de 20.000 metros cuadrados. Non todos utilizables para a infraestructura, evidentemente, pero son 20.000 metros cuadrados, que sería, desde logo, unha cesión nunca vista neste país. Pero, evidentemente, como veñen de recalcar todo o mundo, non imos levala adiante sin os informes adecuados, por suposto, que non hai máis vueltas que darche ao respecto. Eso sí, si se vai a tramitar esta vía para comprobar que, efectivamente, unha vez que se inicie e se pidan os informes, os sectoriais e todo o necesario, si é factible ou non é factible. Si que se vai facer. Gracias. Esta folla de colores son 11.000 metros. Non 20.000. Non 20.000. Como falaba na miña primeira intervención, son dous factores os que influen nesta decisión. Para esta compra, nos solicitamos esa compra deses terreos e vos esa modificación con esa iniciativa privada. Son eses dous factores, o factor tempo e o factor económico. No factor tempo, según a vosa proposta desa modificación puntual, como dixen antes, temos esa afección Edopol que impide ese desarrollo parcial de gran parte dese ámbito. Antes que nada, tiñades que intentar mover, cousa que dubido moito, ou desplazar, ou facer desaparecer esa liña de afección. Coa experiencia que ten o Partido Socialista, vistos antecedentes metendo a pala e rodeira, para facer desaparecer as dunas, sería cousa similar, meter a pala na rúa e facer desaparecer esas descorrentías e máis ese regato, se acabou o pol. Como dixen antes, dificilísimo, pero dámolle esa confianza e que poidan tramitar esa modificación desa línea do pol. Serían recursos, exposición pública, alegacións, resolucións e demais. 2 anos e todo vai ben. Logo toca modificación puntual, desas normas sería proxecto, informes sectoriais, aprobación inicial, exposición pública, alegacións, aprobación definitiva e reparcelación. Vendo os antecedentes de modificacións puntuales que ten agora mesmo Cangas, modificación do polígono da Portela, leva dende o 2013, leva 12 anos. Modificación do Eroski, inicio 2019, sen rematar, leva 5 anos. É dicir, indo todo ben, serían 2 anos máis 5, serían 7, mentras que nós
o que prollemos con esta proposta de comprar eses terreos, según a Lei do Solo de Galicia 2/2016 en vigor, no seu artículo 35 e apartado P, di que son autorizados os usos de actividades en suelo rústico e autorízanse as construcións e instalacións para equipamentos e dotacións públicas, é dicir, unha infraestructura sanitaria. Se chega a comprar ese terreo, dónase ou cédese o que a Xunta, de maneira inmediata iniciaríase ese centro sanitario. O factor tempo está claro, modificación puntual, son 7 anos e a compra deses terreos é inmediato. O factor económico é outro, porque deberían de saber, que dubido moito porque non teñen os informes, por non traelos, que tanto un desarrollo urbanístico como unha modificación puntual o Concello se queda de maneira gratuita cun 10% do terreo, que é o que é o aproveitamento urbanístico. É dicir, din que se cede o Concello 11.025, pero é mentira, xa que de maneira gratuita ese 10% serían 4.296 que xa lle corresponden gratis ao Concello. Entón, xa non son 11, senón son 6.700. Vale? Despois, a edificabilidade actual da zona son menos de 2.000 metros cuadrados aproximadamente. Con esta modificación puntual, con ese 0,6, pasaríamos a ter unha edificabilidade de 25.000 metros cuadrados. É dicir, pásase de 2.000 a 25.000. Cangas ten un módulo de compra de edificabilidade que é de 607 euros o metro cuadrado. Se chegara a pagar ou a cobrar esa edificabilidade, pasaríamos deses 25.000 por ese 600 tal, o Concello deixa de ingresar máis de 15 millóns de euros que lle tocaría pagar. É dicir, comprando serían 300.000, e con esta modificación estamos deixando de ingresar máis de 15 millóns de euros. Xa me digan ustedes en onde están esas ventaxas. Nada máis. Ben, agora remata o segundo turno. Diría a miña abuela as contas da vella. Porque eses 15 millóns non sei onde podrían estar. Bueno, en fin. Mira, prometo, de verdad, que me hubiese gustado, e pido disculpas ao público presente, haber mantido un debate serio sobre o tema. Me parece un tema serio. Non vir aquí que se a pala, que se vas a mover unha liña, que falamos dunha liña no planeamento cunha pala como en Rodeira. Eu a vostede non lle mento pro malar e toda a débeda que nos deixa nas arcas municipais, que ainda estamos pagando hoxe, a ver se conseguimos levantar cabeza do goberno de Sotelo, a ver se o conseguimos, a ver se marchamos daqui e deixamos este goberno limpo. En fin, nos insistimos en que o Concello precisa un centro sanitario á altura, que precisamos darlles estes terreos á Xunta para que, por fin, ese centro que tanto Cangas como Moaña merecen se faga. Nada máis. Pois entonces terminaron os turnos de palabra, pasamos a votar a moción. Votos en contra, abstencións e votos a favor. Moi ben, queda aprobada a moción con 11 votos a favor. Pasamos agora ao último punto da orde do día, que é a moción dos grupos municipais do PSOE e BNG sobre o rexeitamento de parques eólicos nos Montes do Morrazo. Douche turno aquí. Bueno, eu, si me permite a alcaldía, primeiro me gustaría decir que a moción, inda que pon que a presenta o Partido Socialista e o BNG, tamén a secundan e afirman a alternativa dos veciños, que porque ela meteu por registro cando eu xa había metido esta moción, xusto despois por iso non pude ser, xa a chamei persoalmente, lle dixen que evidentemente o ia a decir que tamén era dela, e do mesmo xeito Esquerda Unida. E se a alcaldía lle parece, me gustaría, creo que é un tema suficientemente importante como para que non se politice, por iso preferiría que, estando aquí persoas da plataforma, sesan eles os que defendan a propia moción, se lle parece. Totalmente de acordo. Pode subir o representante da plataforma. Ben, por cuestións normativas, isto se vai a emitir e quedará no vídeo que queda en YouTube, pero como as persoas que non son parte da corporación non poden intervir, se considera que en este momento o pleno queda suspendido como un receso, como fixemos antes, entón non está na videoacta.
pero sí que se pode ver para a xente en casa o vai a poder ver igual. Sí, verdad, Alfonso? Ben. Hola. Bueno, boas noites a todos e todas. Gracias pola asistencia. Somos membros da plataforma de eólicos así, non, desta maneira, e partidarios das enerxías alternativas. É unha moción que presentamos dentro da plataforma Eólicos do Morrazo Non sobre o rexeitamento de parques eólicos nos montes do Morrazo. A empresa Arena Power, con sede en Madrid, pretende presentar un proxecto para a construción dun parque eólico na comarca do Morrazo formado por 15 aeroxeradores, 2 subestacións coas correspondentes liñas de evacuación eléctrica e 2 torres de observación en terreos dos montes de San Martiño e do Maio, no concello de Moaña, San Tomé de Piñeiro en Marín e Santa Cristina máis San Adrián de Cobres no de Vilaboa. Este macroparque eólico situaríase dentro da área de desenvolvemento eólico do Morrazo establecida no Plan Eólico da Xunta de 1997, 4.362 hectáreas da elevada dorsal granítica da península, equivalente á cuarta parte da súa superficie. Esta non é a primeira vez que empresas eléctricas tentan expoliar os montes do Morrazo. Pasou co frustrado Parque Eólico de Pedras Negras no 2013 e logo no 2022, coas empresas ACS e Aratel, o que motivou a creación da plataforma Eólicos no Morrazo Non e a oposición dos concellos da comarca. No pasado verán, a empresa Arena Green Power anunciou que pretendía construir un parque eólico xunto cunha planta de baterías para almacenamento de electricidade en Lourizán, opoñéndose rotundamente a isto a Mancomunidade de Montes Veciñais en Mancomún do Morrazo e máis concretamente as comunidades de Lourizán e San Xulián. Esta expansión eólica está a desenvolverse sen unha adecuada planificación e control público e sen garantías para a participación social, a salvagarda do patrimonio natural e dos usos sociais e económicos do noso territorio. Baixo a coartada de verde, renovable e sostible, asistimos a un lavado de cara dirixido polo propio oligopolio eléctrico a quen a Xunta de Galicia e tamén o Goberno Central poñen unha alfombra vermella. Agora, Arena Power tenta causar daños irreparables nos nosos montes, considerando que a nosa comarca ten só 7 km de ancho e os núcleos de poboación están situados ao redor da dorsal montañosa de xeito continuo e dende as abas dos montes ata a beira do mar. Perxudicaría directamente a toda a veciñanza do Morrazo. A actividade de construción do parque, con boaduras para dinamitar terreo granítico e a apertura ou ensanche de camiños e de novas pistas forestais, impactaría directamente nos nosos ríos, mananciais, acuíferos e afectaría os numerosos depósitos de traídas de agua municipais e veciñais de todos os concellos, así como a flora e fauna, especialmente nos hábitats de interese comunitario, as especies protegidas e o noso cuantioso patrimonio histórico, nomeadamente o arqueolóxico. Outras afectacións serían as do impacto dos ruídos do xiro das aspas e as ondas electromagnéticas dos aeroxeradores sobre a saúde humana e da fauna, as interrupcións nas telecomunicacións como na rede de internet, teléfono e televisións ou a perda dun valor estimado no 40% das vivendas e fincas. Segundo o Observatorio Eólico de Galicia, o negocio eólico xera en Galicia 1.300 millóns de euros ao ano, quedando aquí só 30 millóns, o 2,32%. O custe de construción dun parque eólico tipo como o de Badulaque entre Ferrolterra e Ortegal custaría 142 millóns de euros, mentras que, a prezos de mercado do 2023, facturaría 54 millóns ano, 227.742 euros por turbina por ano. Polo tanto, en menos de 3 anos quedaría amortizada a inversión da empresa eólica, segundo o restante beneficio íntegro. Porén, non existen beneficios sociais en termos de empregos, alugueres, ningún tipo de vantaxe para a veciñanza que sufrirá os danos económicos, sociais, medioambientais, de saúde e paisaxísticos, mentras a nosa comarca e o conxunto do país fica como un territorio de sacrificio para extraer os seus recursos naturais en beneficio dunhas poucas empresas.
Por todo o exposto, a Plataforma Eólicos no Morrazo Non, conformada por comunidades de montes, asociacións ecoloxistas, colectivos sociais de todo tipo e persoas individuais, diríxese ao Pleno da Corporación para poñerlle a adopción das seguintes acordos. 1. Rexeitar a instalación no Morrazo do Parque Eólico presentado no Rexistro Eólico de Galicia pola empresa Arena Power e calquera outro que se pretenda instalar no futuro, así como dar apoio á Plataforma Eólicos no Morrazo Non nas actividades que realice. 2. Promover todas as accións legais e xudiciais para impedir a instalación deste ou de calquer outro parque eólico no Morrazo, especialmente no referido á emisión de informes e presentación de alegacións no período de exposición pública do proxecto. 3. Instar a Xunta de Galicia que suprima a área de desenvolvemento eólico do Morrazo do Plan Eólico de Galicia. E cuarto, trasladar a Xunta, nomeadamente as Consellerías de Economía e Industria e Medio Ambiente e Cambio Climático, o Ministerio de Transición Ecolóxica, así como as forzas políticas con representación no Parlamento galego, os presentes acordos. Gracias pola atención e a ver se o conseguimos. Moi ben, pois unha vez que temos exposta a moción, damos paso ao primeiro turno de palabra. Ben, Victoria non participa, o Partido Socialista tampouco. Eu creo que debemos dar por boa toda a exposición feita pola plataforma como a máis válida e non temos máis que engadir, penso. Ben, non sei se o Partido Popular que... Sí, moi ben. Bueno, boas noites a todos. Compartimos plenamente a preocupación que teñen todos os veciños e as veciñas da comarca do Morrazo, porque tamén vivimos en esta zona e, por tanto, queremos o mellor para a nosa terra. De todas maneiras, quixera facer un inciso e dicir que nós levamos aquí un ano de concellales da oposición. Tratamos de preparar todas as mocións. Queremos aportar, vir con datos certos e non vimos con ocurrencias, nin mentiras, nin tonterías. Entón, eu quixera aportar algo, porque me parece moi interesante esta moción, pero quixera aclarar unhas cousas. Nós creemos nas leis. Estamos convencidos que se siguen os procedimentos mediante unha tramitación da avaliación medioambiental, sería a única garantía de que un proxecto non se pode executar nunca. A existencia de áreas de desenvolvemento eólico nun concello implica que sexa necesaria unha tramitación administrativa, en particular unha tramitación medioambiental. Para obter unha autorización administrativa é requisito imprescindible ter previamente a declaración de impacto medioambiental positiva. Sabemos que en este momento non hai parque eólico autorizado, nin en trámite. O que sí sabemos é que o Parque Eólico Pedras Negras atópase arquivado porque desisteu o promotor. Queremos recalcar que a legislación medioambiental da Xunta é moito máis restrictiva que a do Estado, xa que viñeron varios proxectos de Madrid que foron rexeitados para a Xunta de Galicia por cuestións medioambientales. Por este motivo, creemos que é positivo e necesario que un proxecto eólico este dentro da ZOA das áreas de desenvolvemento eólico, porque a Xunta ten competencias exclusivas no orden territorial. Entón, o que queremos é, o Partido Popular si vai a votar a favor desta moción, por supuesto, pero estamos totalmente convencidos que a avaliación do medio ambiental negativa é a única garantía aos ciudadanos para que teñan certeza de que o proxecto non se executará nin hoxe, nin mañán, nin nunca. Por tanto, eu creo que pedir que ao mellor se saque da área de desenvolvemento eólico pode ser un erro, pero, bueno, é a nosa opinión.
tendes todo o noso apoio e a comprensión, porque ao final somos todos os mesmos e vivimos en Cangas. Gracias. Bueno, desde o BNG consideramos que a experiencia dos últimos tempos en canto á instalación, as propostas de instalación de parques eólicos no noso país, a única garantía real de que non se instalen onde non deben é do Tribunal Superior de Xusticia de Galicia, que é o que está anulando todas as propostas de instalación de eólicos neste país. E se non fora polo Tribunal Superior de Xusticia de Galicia, teríamos o país cheo de muiños donde non deberían estar. Entonces, non é a tramitación administrativa da Xunta de Galicia a que garante esa salvagarda ambiental, sino o Tribunal Superior de Xusticia de Galicia. É diferente. E, polo tanto, pensamos que a garantía final de que non haxa instalación de eólicos nesta comarca está precisamente no punto que propoñe desde a plataforma que di que se suprima a área de desenvolvemento eólico do Morrazo. Eso é o que garantirá a longo prazo que efectivamente non se instalen eólicos nesta comarca. Gracias. Ben, o Partido Popular quere volver a intervir? Sí, o que está claro é que se temos unha avaliación medioambiental negativa, nunca se vai a poder desenvolver. Os montes do Morrazo eu estou totalmente en contra que aquí non ou a favor, perdón, de que aquí non se deberían instalar, posto porque as características dos montes do Morrazo son montes baixos. Entonces, sería unha locura. Eu non teño constancia que haxa ningún que se aprobara nin que se vaya a aprobar. Ahora, se en algún momento eso sucedera, estaríamos aquí, ao lado do pueblo, para loitar porque isto non se leva a cabo, que non lle quepa duda a naide. Pois entonces pasaríamos a votar a moción. Votos en contra. Sí, perdón. Votos en contra, abstencións e votos a favor. Pois queda aprobada a moción por unanimidade. Moi ben, pasamos entonces á actividade de controle. Como cada pleno, informo que están todas as accións de contas postas a disposición dos concelleiros e concelleiras. Pasamos agora ao turno de rogos e preguntas. Enviei unhas respostas. Vai a dar a concelleira de Servizos Sociais, Leo, resposta a unha pregunta que fora formulada polo Partido Popular preguntando sobre a situación actual do contrato do SAF. Sí, entendo, Loli, que a pregunta era como vai a tramitación, non? Ou era algunha pregunta máis concreta? Sí. Vale, sabedes, bueno, xa vos comentaron, xa saiu en prensa tamén, que este ano vai sair por Xunta de Goberno, entón xa se abriu o expediente e pensei que era por min. Despois, sabedes que hai dous pregos, non? O prego de cláusulas da administración particulares e o prego de prescripcións técnicas. O segundo xa estaría feito tamén e o primeiro está rematándose. De todo xeito, se queredes acceder ao expediente, como sempre, non tedes máis que pedilo e teredes acceso a toda a documentación, vale? Se tes algunha pregunta máis concreta, tamén xa resolvo agora mesmo, sen problema. Aprobación, para cando se prevé o poder sacar a concurso o servizo?
Non, previsión exacta non hai, pero, bueno, canto antes, o sea, quero dicir, sabes que se tardou un pouquiño, porque tardou bastante o informe para saber canto era o custo real do servizo, eso foi o que se ampliara un pouco o prazo, entón, bueno, todo vai un poquinho máis lento do que quereríamos, pero un prazo exacto xa non te sabería dicir, porque ademais, bueno, sabes que a plataforma ten uns tempos entre que se sube, chegan todas as ofertas, entón non te sabería dicir xusto unha data concreta. Ben, paso entonces a tomar nota dos rogos e preguntas que queirades facer. Por favor, cada vez que faledes, dádelle o voso micro, porque senón logo en casa a xente non escuita nada. Sí. Por a subida da Torre do Galo, creo que se fixo algo, pero o que máis se pedía era un pasamáns. Non sei como tedes agora o tema, daquela habíamos falado de que, bueno, había que buscar unha maneira, porque se iba por o medio, se iba por un lateral, está claro que non se pode romper, digamos, a estética desas escaleiras, pero me gustaría saber pois, o que tedes pensado, pero si realmente o que fai falta é un pasamás para persoas maiores, que en este caso son as que as piden. Me gustaría saber se tedes alguna cousa... Sí? Resposta directamente. A resposta técnica dada pola arquitecta municipal do Pepri é que vai por un lateral, por o tema de non romper a estética polo medio. Está orzamentado xa tamén. Agora xa só falta que teñamos crédito para poder poñelo. Sí, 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 E depois efectivamente. outra pregunta era, eu creo que todos sabemos que hai unha ordenanza na cal se proíbe en tempos de eleccións pois pegar en farolas, papeleras, propaganda electoral e tamén utilizar, pois, por exemplo, pois, monumentos ou edificios do Concello. O que non me parece moi normal é que pois, nun palco de música haya pois bandeirolas de diferentes partidos, as cales creo que quedan mal, creo que nos representan en tempos de eleccións, eu creo que todos debemos respetar, creo que nós en ningún momento nunca pusemos aí unhas bandeirolas, e me refiro que eu creo que hai que respetar ese tipo de monumentos, se se pode chamar así, ou de edificio, no cal están postas ahora mismo esas farolas, ou esas pancartas. Ben, o considero un rogo. Si, é un rogo. Ben, tamén é certo que hai unha, digo por apuntar, que sí que tamén recibí unha queixa que puxestedes nun sitio que para bandeiras entraría dentro deste mesmo rogo, que digo por poñer exemplos similares. O tema do palco podo compartilo, pero, bueno, teño entendido que aí na Alameda Bella, sí, aí hai propaganda e sería un pouco o mesmo exemplo, pero, bueno, que decir, podemos facer todos un repaso ou chegar a acordos tácitos e xa está. É dicir, se todo o mundo se pone de acordo donde poñelos. Dou paso a... Espera, a ver. Pío ou... Que sea Pío. Eu quería preguntar se xa se abre o expediente informativo para o posterior expediente sancionador a empresa Qualia como se acordou neste pleno. Si sí ou si non. A ver se un pleno destes me resposta, nada máis. É que no pleno anterior xa dixen que efectivamente non se abrira ainda. Ah, bueno. Sí.
no xulgado de Cangas están desbrozando que o césped, son 2 operarios externos do Concello. Gustaríame saber de que empresas son o tipo de contrato que teñen co Concello. Outra máis, esta ven sendo un rogo. Durante meses voume topando con veciños que me trasladan estar desatendidos por a Concelleira de Benestar Social. Din que solicitan citas que nunca son recibidos, coa disculpa de que non ten dedicación. Rogo se solucione esta situación e que a Concelleira atenda a eses veciños. Nada máis. Bueno, hai un tema que sí me preocupa moitísimo por afectar a persoas con discapacidades. A moción que trouxéramos este pleno de activar as señales sonoras, quería saber cando se vai a facer ou, se non se fai, cal é o motivo por o que non se activan estas señales. Quería facer referencia ao pleno pasado no que tratamos o tema de colonias canguesas, no que se lle prometía que se lle iban a ingresar os 2.000 euros do convenio que estaba en vigor antes de que rematara o mes. Quería saber por que aínda non se lle fixo ese ingreso e se os 2.000 euros que eran do ano anterior, de 2023, si se van a ingresar ou si xa van a quedar no olvido. O do ano pasado respondín no pleno anterior e creo que quedou máis que explicado. Ben, en canto ao deste ano, tes feito o informe? Pois que era o único que faltaba, se non está firmado o informe hoxe, ben, pois xa está unha vez que o que faltaba, que era o informe do interventor, se fará o pago. Bueno, no pleno non recordo se de novembro ou de outubro, novembro, presentouse unha moción respecto ás ludotecas, a actividade da ludoteca municipal. Gustaríame saber cal foi a actividade, o resumen da actividade deste ano, a piques de rematarse ao curso escolar. Gustaríame saber, aparte da información que se publicita nas redes sociales, que se botamos unha ollada agora mesmo, a maior parte refírese a concellos veciños como son Vigo, Moaña, Bueu. Bueno, pues, estou mirando aquí Celia Frutera e algunhas outras publicacións máis que a actividade que ten a ludoteca de Cangas. Gustaríame de forma oficial saber cal foi durante este último ano. No, digo porque se non hai máis preguntas ou rogos por parte dos membros da corporación, damos esta sesión por pechada e abro agora turno de rogos e preguntas para algunha persoa do público se quere facer algún rogo ou pregunta. Sí. Cada un que pida para sí. Polas aceras dos Espíritu Santo, que non se pode pasar nin un cochito de bebé, nin xente con problemas de mobilidade, en fin, polo menos limpiar, tratar de limpiar aquí. Toma nota, sí. Eu tamén. Sí. Bueno, pero eles non teñen que quedar para isto. Vale, foi antes que me sentín así un consellado e tal, e falei antes. É dicir, parece impresionante decir que todos e todas, todos que estades aquí, falemos do IO, falemos de cando estamos no Antroido, que non se pode, que hai non sei quando, falemos do Brao, e ningunha fale dunha alternativa que non sea policía,
miles de coches aí, o bicho e non sei que, e tendo unha historia de ría, tendo autobuses, tendo non sei que a ninguén se lle ocurra dicir, oye, como artellamos eso para que non cheguen miles de coches, como podemos artellarlos con barcos, e a ninguén se lle ocurre a solución desas. Eu de verdad que é un pouco, é dicir, sei que as soluciones non son fáciles ninguna, pero peor son miles e miles e miles de coches nuns viais, que é unha península que non sabemos o que, e todo o que falastes aquí, quen vive aquí e non é parvo e só se queda na casa, sabe como está. Non hai solución. Para coches non hai solución. A única solución é que non vayan tantos coches, porque as playas son de puta madre, as rías son moi bonitas, as aguas están moi quentes, se comen moi ben, e son un paraíso. E contra eso nos podemos, nos morimos por el éxito. Me parece moi flipante que un de vos fale dunha solución que non sea miles de coches ali, policía, e tal, me parece moi flipante, a verdad, que un pouco, que non hai outras, que non vos dé a cabeza para outras solucións. Podo darche algunha resposta a ese respecto, si a aceptas. Sí. Ben, a nivel de transporte, que é unha cuestión que, bueno, que coñezo de primeira man, o primeiro problema que ten o Concello, pero non só de Cangas, en xeral, todos os concellos do tamaño de Cangas, incluso moito máis grandes, é que non tes competencia sobre transporte. E é moi difícil, a día de hoxe, o Plan de Transporte de Galiza se licitou para 10 anos, e a día de hoxe é moi difícil modificalo, porque habría casi que facer unha nova licitación para ter en conta a prestación de servizos deste tipo, que non estaban, digamos, como contemplados en absoluto. Si quixeras buscar algunha solución, digamos, que o costease o Concello, sorteando esa falta de competencia, teríamos directamente un problema de capacidade económica. Quer dicir, o transporte colectivo é moi eficiente, pero tamén é moi caro. Por eso os concellos pequenos non teñen capacidade de asumilo. Claro, pero sí, pero o que che quero decir é que ten que ser un compromiso. Eso legalmente hai que velo. Eu non digo que sea fácil, nada es fácil, vivir es muy difícil. A mí me flipa que non se plantee. Xa. Sí, o que pasa que... Un molle nas fallas, non sei que, todo ese mundo e tal, que puede decir, el medioambientalmente me pode gustar máis ou menos, pero que non se plantee eso que... Non digo que sea fácil. Sí. Eu creo que abrir ese tipo de diálogo para nosa zona. Hai moi poucos exemplos. Habría que ver a situación económica do Concello de Vilanova de Arousa e o de Cangas. Pero a solución de coches máis coches... Oe, si o mellor igual a Xunta o subvenciona, non o sei. Que sexa rentable, bueno, o allá. Claro, bueno, porque dende logo o Concello de Cangas a día de hoxe non ten capacidade económica para asumilo.